Se ve que coña. Vale, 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 vale. Non interfira, queres decir? No, no. Vale. É simplemente para reenviar unha cousa aos medios, non? Estamos funcionando en streaming, non? Sí. A través de que enderezo? A través de que conexión? Cultura galega, a través da página do Consello. culturagalega.org. Consello. Consellocultura.org. Vale, vale, vale. No, pensei que había algunha outra clave. Aí está vendo pasar. O seña que horrible. Non é habitual. Escojonado. Bueno, vamos a empezar. Estamos en antena, entonces. Vamos, no hay. Buenas tardes. Muchas gracias por estar de nuevo aquí. Os que vinieron por que se incorporaron por la tarde, que Tino y Santiago. Y algunos más que se escaquearon por el inmediato. Pues sí, por la tarde. Isto deixo así ou reduce? Minimizo. Diplomatías de México y de Brasil y de Alemania a un ámbito un pouco máis concreto que é o caso galego. Creo que tamén é moi importante discutir cuáles son as estrategias de acción exterior no caso de Galicia e que virtualidade pode ter o aproveitamento destes mecanismos de diplomacia cultural de poder grande no caso dunha nación cultural como é Galicia. Temos un panel formado por inicialmente por 4 persoas, pero unha non pode asistir, que é Antón Reixa. Antón Reixa estaba contratado para este asunto, pero a súa recente elección como director da Presidente da SGAE pues bueno, por outros camiños que se fan relativamente e, por tanto, non deu tempo a poder nin borrar o programa nin constituir, porque foi un pouco sobrevenido. Pero estamos moi contentos por tres que aquí temos, que creo que estaban previstos para desenvolver plenamente o programa. Está Xosé Ballesteros, que é director da editorial Carandraca, xa foi escrito pola mañá, que consiste en unha editorial que ten unha estrategia de presencia no exterior extraordinariamente agresiva, fecunda e importante, de modo que ele é un exemplo do que se pode facer no ámbito cultural. Manuel Blanco traballa se dá moitos anos en política e acción exterior e actualmente na Secretaría de Relacións coa Unión Europea da Xunta de Galicia. Se antes nos departamentos, pero dá moitos anos 15 anos, dá moitos anos deste ámbito da acción exterior que desenvolve nomeadamente con Europa a Xunta de Galicia, e Xulio Ríos, que non vai faltar aquí presente, que é o coordenador e inspirador deste curso, e ademais está na súa casa, porque traballa aquí a beira do IGAN, isto quasi é ser do IGAN, de modo que somos nosos os intrusos, e ele é o anfitrión. Bueno, o tema é moi amplio, por tanto, veremos a ver como podemos concretar, ¿no? Porque está a proxección exterior da cultura galega, políticas, actores, escenarios. Chegado tal vez con un solo destes aspectos, porque como diseñar políticas públicas articuladas e que teñan objetivos precisos e que teñan unha converxencia institucional e non institucional para implementar a acción exterior no ámbito da cultura. Discutir que actores, que en certo modo é o mesmo, e sobre todo que escenarios, que estrategia seguir, a onde ir e que prioridades fixar. Pois son a título de exemplo. Só para que inspirar un pouco os meus compañeros de mesa
Podo recordaros que hai 2 meses, máis ou menos, expuxeron dúas persoas que estiveron no Consello da Cultura nun seminario chamado FES Latino, que naceu no Recife, en Brasil, que fai seminarios por todo o mundo, e ali, por exemplo, a directora do Instituto Camões de Lisboa dixo quais son os eixos da acción xeopolítica do Camões. En primeiro lugar, CPLP, Comunidade de Países da Língua Portuguesa. Segundo, Espacio Iberoamericano. Terceiro, África Subsahariana. Cuarto, Estados Unidos e o Canadá, sobre todo por as diásporas portuguesas nese lugar. Quinto, Medio Oriente. Sexto, Asia Portuguesa. Sétimo, Europa. Paso a folha. Tomo a palabra, espero que me perdonen que non estou usando o seu nome en vano, o director do Raimon Llull, que é o Instituto de Promoción da Cultura da Lingua Catalana no mundo. Dice, liñas estratégicas do Raimon Llull, de leo. Primeira liña, Escandinavia. Escandinavia. Por que Escandinavia? Contexto. Porque aspiramos algún día a ter un premio Nobel en catalán. E, por tanto, Escandinavia é prioritaria. Segundo lugar, Oriente Medio. En terceiro lugar, Mercosur, logo a China e a India, finalmente España. E o interior de España. Bueno, estos son los títulos de exemplo de como poden establecerse líneas estratégicas moi diferentes. Creo que Galicia, infelizmente, non ten definidas esas líneas. Eu non sei se é Europa, se é Mercosur, se é CPLP, se é Argentina con Paraguai ou con Brasil, México, Estados Unidos, por que forma. Estos son asuntos que traslado, só por título da vía de exemplo, aos membros da mesa e tamén aos presentes, porque creo que isto dá moito para reflexionar. Neste mesmo texto que aquí trae agora Manolo Blanco, Estrategia de Acción de Galicia, foi feito na época do goberno do partido, xa se expoñen algúns escenarios prioritarios, que siguen máis ou menos onde estaban aquí neste libro blanco, como antes, neste outro libro blanco, Acción Exterior, que fixera o IGADI, dirixido por Xulio. De modo que, ideas non nos faltan, pero a ver se, aparte das ideas, temos alguna concreta. Voy a dar a palabra para que fale brevemente, e como estamos casi en familia, podemos facer unha especie de historia, un torbellino, ou chamado torbellino de ideas, que nos permita acabar un pouco máis. Especialmente contando co apoio e coa inteligencia dos nosos convidados, podemos, eu creo que avanzar. De modo que eu creo que con 15-20 minutos de suficiente para que vos outra vez menos. Vamos a ver. Podemos fazer un esforzo. Vamos a fazer a prova do nome. E damos a palabra a Xulio Ríos e ele marcará un marco dado que é o responsable. Xulio, te gracias. Eu concordo en parte con que nos acaba de decir, non en todo. Ramón, y creo que efectivamente, bueno, ahora de definir las estrategias de acción exterior no ámbito xeral da comunidade autónoma e no ámbito específico da cultura, algo temos feito. Pode ser discutible ou non discutible, pero eu creo que se algo se pode acreditar, sobre todo este mérito específico do Consello da Cultura Galega, primeiro daquela Comisión de Cultura Galega no Exterior que teñamos, e despois da Comisión de Acción Exterior, é a de presumir de ter certo interese e compromiso con este asunto que, en outros aspectos, sobre todo en relación directamente con o Executivo, pois os ten manifestado moito en menor medida e sempre, bueno, pois moi orientado ao ámbito do que é o propio país, porque se consideraba que, bueno, ese escenario territorial é o preferente, cando non prácticamente exclusivo das políticas de acción cultural. Entón, bueno, eu creo que levamos casi unha década falando destas cousas, non? Desde o ano 2003, 2004, cando nesa comisión empezamos a falar destes temas, de actores, de políticas, de escenarios, etc., etc., e como moi ben decías, bueno, pois o libro blanco da Acción Exterior de Galicia, que foi o primeiro
unha comunidade autónoma española en definir mínimamente os contornos da acción exterior dunha entidade subestatal, como nas estrategias de acción exterior, como tamén incluso no programa de acción exterior que elaborou o CAES, o Consello de Acción Exterior deste bipartito, como na propia reflexións estratégicas do Consello de Cultura Galega que se presentou o ano pasado. Bueno, aí hai un espacio sempre presente, con maior ou menor acerto. Pero, indudablemente, o tema da promoción exterior da cultura galega aí estivo sempre presente. Eu creo que en todos eses documentos, se queremos, podemos atopar pois eses mínimos sobre ese tipo de asuntos, non? Sobre políticas, sobre actores, sobre escenarios que nos poden ilustrar, bueno, cando menos no teórico. Outra cousa, como ben decías, é que unha vez feito ese documento, unha vez definida esa estrategia, quen aplica, ou se aplica, ou incluso se a propia estrategia en sí é coñecida, non? Eu que sei, nestes momentos, por exemplo, na actual legislatura, que está xa a piques de rematar, a acción exterior da Xunta ten dous países prioritarios, Brasil e China, oficialmente. Eu creo que moitos sectores da sociedade galega, do ámbito económico, do ámbito cultural, de todos os ámbitos, ignora totalmente esta política, esta definición, sexa acertada ou sexa non acertada, non? Pero, indudablemente, bueno, aí falta un complemento de comunicación e de compromiso de todos os actores potencialmente interesados en impulsar este tipo de dinámicas, non? Eu creo, ademais, que hai unha cousa moi importante que caracteriza o traballo que se ten feito no ámbito específico da cultura, e é que estas liñas estratégicas sempre foron definidas, ou polo menos intentouse, facelo en sintonía cos principais actores, co propio sector, non de maneira vertical e xerárquica, sino, bueno, procurando contactar con eles con unha visión que fora netamente horizontal e ao mesmo tempo converxente con outras áreas. E a veces o que ocorre neste tipo de temas, e en moitos outros neste país, con moita tendencia ao medifundismo, que cada unha súa leira acaba como quere, que un acaba de norte a sur, outro de sur a norte, outro de este a oeste. Bueno, nós o que tratamos neste caso foi sempre de buscar as converxentes, é dicir, que a política cultural no medio exterior non fora un mundo aparte das políticas de internacionalización no ámbito estritamente institucional ou no ámbito económico-comercial, sino que houbera unha converxencia que se retroalimentaran e que incluso as outras estrategias que en teoría son as primadas polo Poder Executivo incorporaran tamén a dimensión cultural como un valor engadido importante ás súas políticas de internacionalización. Entón, bueno, creo que aí conseguimos establecer unha masa crítica, digamos, no teórico, desde logo suficiente para facer cousas, para tratar de levar a cabo medidas prácticas no ámbito da acción exterior no plano cultural. Incluso, ata o punto de que nas reflexións que presentamos o ano pasado, eu contei polo menos hasta 44 accións concretas, moi concretas, puntuais a facer, a desenvolver. Non é só que a veces digo, que no mundo da cultura falase moito, pero logo chegado a hora da verdade non sei capaz de traducir o discurso en accións. Bueno, aí, en concreto, hai 44 accións relacionadas coa posición exterior da cultura galega que se poden aplicar en maior ou menor medida polo Poder Executivo, por outro tipo de órganos, pero que, indudablemente, bueno, pues poden ter o potencial suficiente para falar non só de filosofía, sino tamén de praxe cultural. Eu creo que aí hai sobre todo nese último documento, que foi onde concentramos un pouco toda a experiencia anterior, hai tres elementos que se deducen e que en boa medida son inspiradores de toda esa estrategia que convén ter en conta. E que, ademais, bueno, pues deben estar un pouco presentes en toda a reflexión que podamos facer hoxe aquí. O primeiro é a necesidade de racionalizar e aproveitar os recursos disponibles, non? Tanto dentro como fora, non? Esta mañá falábamos do tema da diáspora, da emigración, bueno, de todo ese inmenso capital relacional que temos aí e que, bueno, que non damos a aproveitar, non? Que sabemos, bueno, todo o mundo coincide en que hai moito potencial, pero non deixamos que agromen as poucas políticas que vayan máis alá do meramente asistencial. En ámbito da cultura, aí hai un terreno no que probablemente Manuel pues nos pode falar tamén a partir da propia experiencia mexicana e da súa propia experiencia como galego e en contacto
coa comunidade galega que está fora dos centros galegos, que pode ser un excelente consumidor dos nosos produtos culturais. Eu non sei se dentro desa racionalización cabe ou non un Instituto Rosalía, probablemente, mencionar unha historia dese tipo neste contexto de crise non ten sentido, pero que sí o que cabería é identificar os principais actores e racionalizar un pouco esa estructura de actores diversos coas que contamos e incluso mellor pensar en segmentar cousas de todos eles para construir unha pequena estructura orientada á promoción exterior da nosa cultura. Outro elemento que me parece importante é a reivindicación de accións consensuadas. Creo que o consenso neste ámbito é unha cuestión, como en casi todos, moi básico e que, nós o definimos moitas veces a partir da necesidade de construir a imaxe de Galicia cara ao exterior, que é unha imaxe complexa, difusa, uns están de acordo, outros non están de acordo. Creo que realmente deberíamos, con urxencia, dar pasos un pouco nesa liña, pero tamén non só na identidade, sino na definición dos sectores de excelencia, dos creadores de excelencia, para tratar de implementar unha política cultural que sexa mínimamente eficiente, porque todo un tempo non o vamos a poder facer, pero que se nos apoyamos nos sectores onde podemos acreditar certa excelencia, pois uns poden, sen dúbida, tirar de outros. E o terceiro elemento é ese catálogo de cousas a facer, esa axenda que está aí de alguma maneira recollida con prioridades temáticas e con prioridades sectoriais claras. Eu creo que neste ámbito, eu teño dito a Ramón moitas veces, o Consello da Cultura Galega ten un papel dunha relevancia indudable. Se falamos de consenso, se falamos de racionalizar os recursos disponibles, creo que o Consello da Cultura ten máis capacidade para aglutinar e liderar o mundo da cultura sen controversias, sen tensións e incluso con garantías dunha maior continuidade das accións no futuro que a un executivo. Pensar en que hoxe desde o Poder Executivo, desde a Xunta de Galicia, se poida liderar unhas políticas hostivas de promoción cultural no exterior é un non o vexo factible, nin desexable. Creo que ese proceso debería descansar noutro tipo de órganos, non necesariamente con unha implicación executiva, pero sí con unha implicación de liderado. A experiencia que temos de traballo coa administración noutro tipo de ámbitos onde é necesario un compromiso a modo de políticas de Estado, como foi, por exemplo, a experiencia de traballo coas diásporas nos foros bilaterais durante o último goberno de Manuel Fraga, foi unha experiencia dunha enorme ambición, cun enorme potencial, pero enormemente frustrante, porque non fomos capaces de garantir a continuidade da política e quebrouse a confianza cos actores cos que tiñamos interlocución. Pero que tan importante é definir escenarios, políticas, estrategias, accións, como garantir continuidade do que acordemos, porque se fracasamos neso, todo o demais non vale de nada. Entón, como garantir nun escenario tan convulso, entre aspas, da nosa política autonómica? Eu creo que aí temos que residenciar boa parte do discurso, da xestión, da definición das políticas nunha referencia que estea fora do Executivo, ainda que incorporando, por suposto, o Executivo. E creo, ademais, que non é casual que estas xornadas sexan organizadas polo Consello da Cultura Galega e non por outro tipo de organismos, en que poderían telo feito e participar de maneira máis activa. Pero sempre, en relación a este tema, sempre houve un compromiso puntual, guiado, e non, desde logo, un esforzo tan sostido e tan continuado con todas as limitacións que pode ter que, por exemplo, ten manifestado o Consello da Cultura Galega. Pero, creo que temos que pasar das palabras aos feitos. Todo ese discurso que viñamos articulando, toda esta reflexión que viñemos definindo ao longo de todos estes anos, eu o que voto de falta é a capacidade para construir, para transformar o discurso en operatividade. Ou se podemos constatar que, efectivamente, existen experiencias empresariais ou de creadores que son moi positivas no eido da internacionalización,
pero nos siguen faltando claves estructuradoras que son básicas para que eso pase de ser un asunto puntual ou sectorial a unha política realmente de país que, bueno, pues poida transformar a nosa proxección no exterior nese ámbito. Eu creo que hai tres cuestións ás que deberíamos de prestar atención preferente. Unha primeira que definir estratégicamente a nosa relevancia e apostar por ela. Toda a cultura, todo o que consideramos cultura, obviamente, non podemos abordala co mesmo nivel de compromiso e de empeño ao mesmo tempo. E creo que é moi importante definir que é o que realmente podemos acreditar como relevante do país e, por lo tanto, bueno, suxeito dunha atención preferente a hora de instrumentar unha política de promoción exterior. Non falemos de sectores, falemos de creadores, falemos da música, falemos do audiovisual, falemos de escultura, da pintura. Aí sí que temos que establecer unha mínima jerarquía e definir, bueno, cales son as prioridades estratégicas. E isto debe estar definido, sobre todo, a partir, insisto, da relevancia, da acreditación dunha calidade, bueno, que o faga realmente exportable, ¿no? Que o faga realmente, bueno, merecedor dun apoio específico, ¿no? O segundo é o modelo de xestión, que non o temos ni moito menos definido, nin artellado, ¿no? Eu creo que aí é fundamental dar pasos na liña dunha estruturación dos diferentes actores, tanto dos que están fora, pensemos, bueno, pues, no recurso tan manido dos centros galegos ou outro tipo de estruturas das que se poida facer uso, pero tamén, sobre todo, dentro, ¿no? A Real Academia Galega, a Esencia de escritores galegos, a Asociación de Escritores Galegos, ou os diferentes clústeres sectoriais, etc., creo que necesitaríamos establecer un pequeno pool que, de alguma maneira, definira as conexións, establecera os contactos, definir as prioridades e facilitar as converxencias de maneira transversal e tendo en conta que, claro, as posibilidades que temos neste contexto non son as posibilidades que poida ter, xa non digamos, o British Council ou o Instituto Goethe, sin tan siquiera o que é o Instituto Cervantes, que ten uns medios muitísimo máis limitados. Pero, precisamente por eso, necesitamos optimizar ao máximo os nosos recursos facilitando a coordinación e a converxencia. Si persistimos nesta liña que é tan tradicional en todos os ámbitos do noso facer, de que cada un cava a súa leira, sin preocuparse de establecer esa cultura cooperativa cos vecinos e, sobre todo, definir esas excelencias nas que apoiarnos e poñernos as zancadillas os uns aos outros, realmente vai ser moi difícil avanzar, ¿no? E creo que hai que poñer as primeiras pedras para que, efectivamente, esa cultura cooperativa poida establecerse, estruturarse e avanzar, ¿no? E o terceiro elemento que me parece fundamental é a capacitación. Necesitamos, con urxencia, persoal técnico, con unha forte cualificación, con unha forte capacidade de xestión cultural non pensada no propio país, sino pensada, sobre todo, no fomento da internacionalidade con terceiros e que realmente, bueno, pues nos poida aportar eses criterios técnicos e profesionais que estén un pouco por riba das guerras intestinas que a veces, bueno, impactan con tanto vigor e con tanta tensión no mundo da cultura e das que é necesario manterse a marxa a hora de promocionar unha política deste tipo, ¿no? Insisto, e para rematar, creo que vou ver, o marco xeral, eu creo que está basicamente definido en termos xerais. O que precisamos, sobre todo, é pasar das palabras á acción e tratar de definir un marco de integración e de coordinación que nos permita traducir ese discurso en feitos, poñernos a andar, poñernos a camiñar de maneira non individualizada, que hai experiencias que aquí vamos a coñeceras moi interesantes e moi positivas, senón como conxunto, como sociedade e como país. E desa maneira será a única maneira de realmente producir ese salto cualitativo e ese punto de inflexión na dinamización da industria cultural e na internacionalización da nosa industria cultural. Temos unha ventaxa importante e é que estamos nos inicios de ese proceso, ¿no? E, por lo tanto, bueno, podemos ter en conta moitas das experiencias que aquí vamos a coñecer ao longo destes días, das que se falou esta mañá, pero das que falaremos mañán tamén, ¿no? E que nos poden, sen copiar, ilustrar mínimamente, bueno, sobre aqueles aspectos que nos axudan a definir un modelo propio, ¿no? Un modelo propio que teña en conta as nosas singularidades e tamén eses elementos transversais e comuns con todos aqueles que
queren estar presentes como cultura no mundo, non? E por último, creo que, bueno, o que non debemos esquecer nunca é que a primeira clave de toda a diplomacia cultural está dentro, non está fora. Non só no ámbito da articulación das políticas, sino no que se refire á capacidade para creer e para confiar na túa propia cultura, non? Porque se non hai autoestima dentro, obviamente será moi difícil que teñamos convicción e capacidade para tratar de promover a nosa cultura fora. Aí quedan as miñas ideas e logo seguro que vamos a ter tempo para debatir sobre elas. Sí, quedan ajustadas ao tempo e mesmo rematadas con esta afirmación creo que vagamente inspirada en Bismarck que sostiñe que a política exterior non era senón a continuidade da política interior que no fondo é mesmo de modo que non hai como acudir aos clásicos para ter certezas que quizá non sirven para nada pero ter certezas. E agora paso a palabra a Ballesteros, que, como dixen antes, ven no ámbito da empresa privada e dunha experiencia tamén internacional moi probada. Bueno, boas tardes. Eu, antes de nada, o primeiro que quería era agradecer ao Consello da Cultura Galega e ao IGADI por ternos convidados, porque creo que é a segunda vez que desde Calandraca podemos contar a nosa experiencia. A primeira creo que foi nunhas jornadas que organizaba a Asociación Galega de Editores sobre hai varios anos. Unhas jornadas dedicadas á internacionalización. E, en segundo lugar, o que quero decir é que moitas veces teño a sensación como que cando se fala de Calandraca e a súa proxección exterior é como algo simpático porque facemos libros para nenos. Seguramente, se fóramos unha editorial que publicásemos filosofía ou economía ou literatura, máis alá da simpatía se nos tería tamén outro tipo de consideración. E o digo non como unha recriminación cara ao mundo, sino como unha constancia de que é algo que me parece simpático tamén e gracioso. E ás veces, porque pode parecer que facer libros para nenos é pouco serio, ou é, bueno, de segunda categoría. Eu creo que o que estamos é construindo a memoria do futuro, e entón temos unha enorme responsabilidade a xente que estamos traballando cara a infancia, e non só, porque en Galicia tamén publicamos outras cousas. Dito isto, o que me interesa sobre todo é, xa que os estivemos falando casi en termos macroculturais, baixar ao micro, pero decir que o noso proxecto, cando naceu hai 14 anos, non pensábamos en ningún momento que podíamos estar exportando libros fora do país. A única intención que tiñamos, por un lado, era publicar libros para os máis pequenos, pero sobre todo publicar os libros que a nós nos gustaría ler se fóramos pequenos e dignificar tamén o libro, non? Por eso comenzamos a publicar algo ilustrado, que daquela 14 anos en Galicia había unha enorme carencia deste tipo de material. Entón, o que os propoño, para intentar non alongarme demasiado, antes se falaba Xulio o Ramón de actores e de escenarios. Ben, nós creo que somos actores e o que vos propoño é unha pequena viaxe así moi rápida polos escenarios que estamos a visitar para que teñades tamén unha idea de que dedicamos os nosos recursos e o noso tempo. Como decía, comenzamos hai 14 anos sin saber moi ben onde podíamos chegar, non? A nosa idea era publicar libros exclusivamente en galego e así estivemos a facer durante os 2 primeiros anos. Pero ben, sempre tivemos claro que, ademais de facer os libros, había que facer un traballo de difusión dos libros. E
podemos chamarlle acción cultural, de alguna maneira doméstica, en un primeiro lugar, que co tempo creo que conseguimos, creo que nestes 14 anos levamos 12 traballando co Concello de Santiago de Compostela. E froito desa relación co Departamento de Educación, podemos decir que posiblemente todos os nenos e nenas de Santiago de Compostela menores de 12 anos, todos pasaron pola Galería Sacaderos da Rúa do Vilar e achegáronse a este espazo que convertimos cada ano nun pequeno museo, onde ademais de poder escoitar os contos, escoitar música a partir dos contos, teñen ocasión de ver tamén exposicións de ilustracións a un nivel que sempre intentamos que este o máis cercano ao seu tamaño corporal. Este forma parte da última sesión que se transformou aí en 2 semanas en Santiago de Compostela. Hai talleres de animación, hai talleres de escrita creativa e teñen opción tamén de coñecer en directo aos protagonistas, neste caso o Pablo Otero, pero por aquí teñen pasado Óscar Villán, Marta Eger, Tico da Silva, etc. Ben, este tipo de actividades, esta é unha que fixemos en Vigo, na antigua Escola de Artes e Oficios, forma parte de algo que é habitual no noso traballo de difusión. José comentaba a María antes que a 7 da tarde inaugurase na Biblioteca Pública de Zamora unha exposición de Calandraca que se chama Garbanciño e outros contos maravillosos tamén a partir do traballo colectivo dos ilustradores que traballan con nós e que consisten en este tipo de montaxes, onde está o libro presente, pero tamén a arte plástica. Pois ben, no noso viaxe saímos de Galicia e, en principio, os nosos escenarios eran toda España, e nun longo camiñar chegamos a facer cousas tan importantes como o catálogo para o Premio Nacional de Cómic, Max, que estivo exposto no Instituto Cervantes hai uns meses e que agora viaxará a Brasil, creo que nos próximos, este verán estará esta exposición alá. Ben, aí estamos tamén na inauguración de outra exposición, en este caso en Libertad de Tallud, tamén Premio Nacional de Ilustración. E como vedes, non só facemos libros para os máis pequenos, sino tamén outro tipo de publicacións. Chegar a isto non é ni máis ni menos que un traballo de anos e de moita diplomacia cultural, porque é que... Ahora recordo unha frase que creo que era, citaste o Joseph Nye, que creo que decía que o objetivo final da diplomacia cultural é conseguir que os demais queiran o que eu quero. Bueno, eso non é ni máis ni menos que seducir, non? E iso forma parte tamén da nosa intención, facer libros que seduzan e que perduren. Por lo tanto, creo que temos bastantes cousas que no noso día a día, no noso micromundo. Isto forma parte da presentación dun libro, tamén un ilustrador galego, con un autor sevillano. Aquí estamos con unha das editoras máis veteranas, a Spectros Gex, a mítica editorial Lumen, vamos publicando e presentando un libro dela que publicará había moitos anos e que forma parte tamén do noso traballo de recuperación de obras que consideramos imprescindibles e libros necesarios. Isto foi en Barcelona. Feira do Libro de Madrid, e hai nada, sabedes que remata o domingo, e aí temos, por exemplo, na fotografía da esquerda está Chema Eras, que é un autor galego, e no centro David Pintor, que é un das figuras máis sobranceiras dentro do mundo da ilustración en Galicia.
Esta foi unha presentación tamén de Ayanos, que daquela era o xerente do Consorcio de Santiago, presentando un libro que fixo para a Fundación de Niños Manolo Rivas. E aquí unha fotografía moi divertida, porque este ano a revista Telva considerou que Calandraca era a marca de libros infantiles máis importante e nos regalaron a T de Telva, cosa que nunca ni nos máis surrealistas soños se hubiéramos pensado que estaríamos integrando un artigo da revista Telva. Falando de diplomacia cultural, en diversas ocasións tuvimos ocasión de agasallar a familia real con nosos libros. Isto foi no ano 2005, ainda estaba. Diplomacia real. Sí, sí. De feito, o noso eslogan aquel ano creo que eran libros moi reais. Isto xa foi na FIL de Guadalajara, ano 2006, cando Andalucía foi país convidado, onde saía Chávez na FIL, e a infanta Elena. O resto da familia real non temos fotografía. E aquí pasamos a outro país, irmán, porque levamos 10 anos traballando en Portugal, e aí, creo que foi en abril, cando celebramos os 10 anos da creación da Calandraca Portugal. Tenho que dicir que para nós a experiencia de ter publicado en portugués, seguir publicando en portugués, foi e é das máis interesantes, das máis gratificantes. Temos un catálogo importante nesta lingua e bueno, como está en casa, porque de feito as nosas compañeras portuguesas están na súa casa. Isto forma parte tamén de outro traballo de ilustración, unha exposición visual. Porque tamén hai que decir que publicamos libros xa considerados mesmo de arte e hai libros que están publicados en Portugal pero non traducidos en castelán, sobre todo porque son poesía e é moi complicado dar ese salto. Tampouco creemos que é necesario porque en Galicia pode ser perfectamente. Este é un calendario das feiras nacionais e internacionais nas que estivemos presentes e hai un calendario que, como vexe, como ano é cíclico e todos os anos volvemos case sempre as mesmas, non a todas, porque a Feira del Libro de La Habana creo que coincidiu o ano que foi Galicia país convidado, pero non volvimos. Si vamos a Italia, Argentina, a Estados Unidos. En algunhas delas coincidimos coa Asociación Galega de Editores. Creo que a partir de agora coincidiremos menos, porque a Asociación Galega de Editores non vai estar presente nin na Feira de Frankfurt, nin no Líder, porque parece ser que non hai dinheiro institucional para que Galicia e en concreto a Asociación Galega de Editores poida montar o seu stand. Eso podemos falar posteriormente. E aquí estamos na Feira do Libro de Bolonia, que tamén como empresa italiana, teño que decir que Calandraca Portugal é empresa portuguesa e Calandraca Italia é empresa italiana. Son sociedades con razón social propias en cada un deses países. Aquí está unha compañeira, Silvia, o LAF, que foi o último premio a Compostela, o concurso que convoca o Concello de Santiago e que foi galardonado tamén con este premio Boy Gales, que otorga a Universidade de Biblioteca Pública en Múnich. Esta é unha fotografía de Argentina, da última Feira do Libro, donde participamos nun stand colectivo con outras editoras argentinas. E aquí tendes fotografías en este caso é a Bea, de Nova York, o stand de España, Feira do Libro en Tokio, distintos escenarios que nos levan tamén a coñecer persoas interesantes como esta traductora, que foi a que fixo a traducción de A Voz o Xaponés. E aí temos a Chema Eras, que é o seu autor e a ilustradora Rosa Osuna, na presentación do libro en Xapón, e aquí coa señora Estamón Saurista, que fixo
o prólogo para o libro, para a edición xaponesa, unha muller importante na cultura e na reflexión de Xapón. Feira do Libro de Berlín, entrada, unha nena con o colleno branco, con ganas de levarlo para casa, en la que seguramente non entendería a lingua. Pero como son libros que posteriormente se fueron traducidos, creo que tuvo ocasión. Esto foi, creo que efectuado no 2008, é unha das fotografías que hablamos con moito aquel, porque nos parece moi exótico, ¿no? Chegar ao mundo árabe tamén. Brasil, a Feira do Libro de São Paulo, no ano 2010, é unha feira espectacular, onde van moitos colexios e aquí está un grupo de alumnas. Os libros xa publicados en portugués de Brasil. E isto é unha fotografía do stand da vitrina do Liber, porque o libro que publicamos, el libro sobre Miguel Hernández, que conmemorando o ano de Miguel Hernández, foi o segundo premio dos libros mellor editados do ano, que é un premio que concede o Ministerio de Cultura de España. Frankfurt, que é outra das grandes citas anuais, o noso stand do último ano. E teño unha experiencia tamén moi curiosa, e é que no ano 2009, que firmamos un acordo con os editores chinos, nos pediron que escenificáramos ese acordo, se non son moi ceremoniosos, nos pediron que escenificáramos ese acordo, incluso con toda esta embaixada de Guangdong, porque a editora coa que fixemos negocios eran de esa provincia e estaban ali desde o gobernador da provincia, unha provincia de creo que 20 millóns de habitantes, e estas son as autoridades que estaban aquel día acompañándonos na asignación, na firma do novo contrato. Esta é a entrada da Film México, o noso stand, tamén como decíamos a mañá, unha feira espectacular, que sempre resulta moi atractiva, sobre todo por la relación directa co público da cidade. Aí tivemos ocasión de estar tamén con Anthony Brown, que é un dos grandes ilustradores a nivel internacional. E bueno, e aquí portadas de libros de Calandraca que foron seleccionados polo programa da SEP. Este é un dos grandes soños de calquer editor que publica en castelán. Se supone que sabes que a SEP ten uns programas nos que merca miles de libros con precio moi barato, porque logo esos libros chegan a todos os colexios, ou a unha gran parte dos colexios de México, e conforman que chaman os libros de rincón. O soño de calquer editor que publica en castelán é que a SEP seleccione un título teu, se faga unha tirada de 20.000, 30.000, 40.000, 80.000 ou 90.000 exemplares, que son libros máis económicos, un ingreso que te pode salvar o ano perfectamente. E estos son portadas de libros de títulos de Calandraca traducidos ao coreano, ao japonés. A colección Animadas Extraordinarias, que é unha das coleccións non de literatura, sino de coñecimento, feita mal en Galicia, totalmente por autores e ilustradores galegos, que están compradas por unha editora alemana e traducidos ao coreano. Outras portadas en diferentes linguas. Aquí me parece moi curioso, esta que está nas fotografías é a nosa directora de Calandraca Italia, chamase Lola Barceló, e está dando unha charla diante de ilustradores italianos. Temos un convenio con eles para que fan unha especie de máster e aí salen propostas de ilustración que nos entregan. Previamente nos entregamos un texto para que poidan facer os seus proxectos. E aí Lola está explicando onde está Calandraca,
como veis en el mapa, y explicándoles en qué lugares de España tenemos delegación. Supongo que para los italianos debe parecer así. Muy curioso, luego cuando vengan delegaciones a España, algunos nos visitan y se pasan por la. Estas son jornadas que convocó el Centro Cultural de España en Chile y invitaron a participar en distintas mesas redondas de actividades. México, no Centro Cultural de España, a presentación do proxecto Libros para Soñar, que como se chama o proxecto de Calandraca de México. Non sei se coñeces o Centro Cultural de España, ¿no? Está cerca da catedral, ¿no? Bueno, moi interesante, nos tomamos moitas actividades. É o primeiro centro. O centro máis popular. E esta é unha presentación na tele de Guadalajara de o que foi tamén o Premio Compostela. Nos intentamos sempre que podemos facer tamén unha actividade de difusión do Premio Compostela, porque nos parece que os por segundo referencias dentro do álbum ilustrado. Nesta ocasión presentouse o autor, Felipe Ugalde, que é mexicano. Das 5 ocasións nas que foi convocado o premio, en 4 ocasións foi para América. Claro, en España somos 45 millones de habitantes, significa sobre 400, estadísticamente hai moitas probabilidades de que os autores americanos deben o premio. Estas son as portadas das 5 edicións. E este o premio Orihuela, que convoca o Concello de Orihuela de Poesía para Nenos, e nesta ocasión o premio foise para México tamén, para Ramón Suárez, que entre outras cousas é o autor do himno de Quintana Roo, do estado de Quintana Roo, mercado de Yucatán. Como él non podía vir a recoller o premio, porque se calle en pánico o avión, fixemos unha conferencia a 2 bandas, un acto así simultáneo en Orihuela de México. Bueno, pues hasta aquí a nosa viaxe por eses escenarios. Y sí que para rematar gustaría simplemente entrar un momento a ver si somos capaces. Na web de Calandraca, para que sabes, creo que se poden atopar os posibles usuarios deles que temos nas distintas linguas nas que publicamos directamente. Galego, castelán, catalán, euskera, portugués, italiano e inglés. E ademais temos un blog que ten bastantes visitantes. Hoxe anunciamos a presentación en Zamora e onte anunciábase que este libro que está aquí, ilustrado, acaba de recibir o primeiro Premio Nacional o libro mellor editado o ano pasado, e vou aproveitar a ocasión para delegar o Consello da Cultura galega. Así non estaba preparado, pero bueno, este libro feito en Galicia recibe, creo que unha distinción tan importante, pois para que forme parte tamén da biblioteca. Sí, por favor. Non está en galego, porque isto foi o catálogo para o MUMI de Valencia, Museo Valenciano da Imaxe, pero ten cousas interesantes. Bueno, ata aí a miña intervención, supoño que despois temos ocasión de falar de escenarios tamén, non? Gracias. Agora doy a palabra a Manuel Blanco, que dije antes que procede da Secretaría para a Relación con a Unión Europea, da Xunta de Galicia, vai ser membro da segunda comisión da Secretaría do Concello, xa non coñecemos moito dos consellos, opinións, no seo da comisión, pero
resultados destas jornadas que se han tenido na profesión, de modo que ele forma parte, é actor, pero tamén é parte de todo este traballo de reflexión sobre as experiencias. Ten máis de pensamento que de acción, pero en cambio forma as dos cousas. Pois, muchas gracias, Ramón. Bueno, vamos a dar unas pinceladas, porque tampoco es que tenía una teoría muy elaborada, no sé, eso no academia, pero creo que nosotros que cree más la ciencia empírica que no racionalismo alemán, de todos estos temas, pues creo que podemos sacar conclusiones todos. A ver, cosas que tenía observado, aproveitando pues, encontros profesionais, tamén actuacións culturais como autor. Por exemplo, eu creo que parto un pouco da tese de que todavía non moi extendida en Galicia, a expresión fora do mundo cultural, que a xente non considera a cultura como un activo económico. Non me refiero a que facturan as empresas, senón o que remite ao conxunto da sociedade en canto valor agregado que suministra proceder de un sitio que ten un prestigio no resto do mundo. Ten un prestigio por algo de excelencia ou tamén por algo de pureza. Digo porque, por exemplo, os escoceses, os irlandeses, pero todos os escoceses tamén se aproveitan moito isto. Por aí algún exemplo. Unha das observacións que teño comentado con xente de editoriais é que, por exemplo, nos aeroportos galegos non hai literatura galega. Que é a porta de entrada e saída de milleiros e milleiros e milleiros de persoas que nos veñen a visitar, especialmente no aeroporto de Santiago. Isto teño comentado con xente de alguna editorial, de Sotelo Blanco, un libro meu de relatos, a cosa máis rara, a verdade non me fixara neso. Ves algún de Manolo Rivas, porque está falando por medio, pero para mí que o teñen así en plan pinga exótica, non? Xa que estamos aquí, digo o libro en galego. Pero tamén observo que por parte do colectivo empresarial que se dedica a isto, tampouco hai unha excesiva, non vou dicir presión, senón coordinación ou confabulación tamén, para que eso, pois, non sei se alguén se ocurriu facer edicións bilingües en galego ou inglés. A xente moitas veces observo, como observaredes todos, que se dan voltas alrededor do quiosco dos aeroportos e comprar exclusivamente. E despois levo para casa e a mellor dentro de uns meses, ao cabo de uns anos, e bote. E claro, isto, de quen é a responsabilidade? A responsabilidade do goberno español, da Xunta de Galicia, ou forma parte do desleixo da rutina, non? Na que estamos instalados todos. Eu non creo que a multinacional que explota os quioscos nos aeroportos, bueno, se é unha pequena acción concertada, sabe que nos vamos a caminar ali, non fose sensible a isto, pero aquí tamén a impresión de que nunca se intentou. O mellor intentou, eu non sei. Se alguén da Saro sabe, por favor, que o diga. En un caso de daño médico, bueno, nosotros no pusimos. Yo tenía una colección que era uso de diarios de pensamiento, una colección de libros de uso muy pequeño, de tanto tiempo, sí que se estaba orientada precisamente para ese público, que eran niños los hijos llegan a desaparecer. Eran breviarios, de 80 páginas o algo así. Yo no me acuerdo cómo se vendía, si se llama gente seria, esto antes lo euro. Pero bueno, créanme que no. No, pero non refiro-me a diseñar produtos culturais pensando nos non galegos. Probablemente a literatura galega en galego non se pode vender. Pero os señores que venen, os mozos, sobre todo, que venen Ryanair, bueno, tampouco que se xan a mellor moi aficionados a literatura en xeral, pero a verdade é que non intentamos. É un factor de ubicación no mundo baratísimo que está aquí no noso país. Dá a impresión que non
que nunca se intentó. Se me permites, a primeira pregunta é, habería que conocer por que os editores galegos non publican noutras linguas que non sexto galego, que se é a cuestión de fondo. Xa, bueno, tamén hai que pensar un pouco no emplazamento dos produtos, quero dicir, que hoxe se vende máis en grandes superficies, Pero ata agora, isto é, eu recordo que cando comenzamos a publicar en castelán, había, sí, claro, non fixemos a seguinte lectura, hai 12 anos. Moitos editores non galegos estaban e están vendendo os seus libros en galego e en castelán en Galicia, comenzando por os cataláns, por exemplo. Entón, a pregunta era, por que non podemos nos vender libros feitos en Galicia fora de Galicia? Claro, aí había un primeiro problema. E que nos podemos cargar a edición en galego. Porque pode suceder que o público, de repente, ti non podes impedir que no continues cheguen os libros que un publica en castelán e se están vendendo en León e non se vendan en Galicia. O sea, eso foi un debate que hubo hai 12 anos. Sabemos, 12 anos despois, que xa hai algunha editora galega que vai comezar, bueno, creo que se anunciaba hai pouco que Galaxia vai abrir casa en Argentina e que quere ser a editorial para os galegos do mundo e que vai comezar a publicar en castelán. Porque é que se non é así, está reducindo tanto o teu mercado que seguramente podes acabar morrendo por inanición. Pero sigue sendo un problema de fondo. Sí. Eso pode ser motivo de debate máis bastante interesante. Deixamos de Manolo que... Sí, no, pero resulta curiosísimo que un país como Galicia, no aeroporto central de Galicia ou nos 3 aeroportos de Galicia, non é xa uso, claro. A mí chame poderosamente a atención. Eu teño comentado con colegas que casi consideran un feito normal. Os libros galegos só se teñen que vender nas librerías. Outra cousa, se pensamos en proxección cultural fora, obviamente os gobernos teñen moito que facer e que poñer. A pesar das situacións de crise de carestía nas que nos atopamos agora. Pero, por mundo adiante, resulta que non son os maiores asentes de promoción cultural, nin de longe. Isto de compararse con Tutoguete ou outros semellantes, bueno, non deixa de ser unha aspiración, pero creo que temos que ser realistas en canto á dimensión e a liga na que temos que xogar. Eu poño, por exemplo, o caso dos escoceses ou os propios focos. Eu hai uns meses vira unha película de Fairfax, para os migrantes. Mete medo a situación na que vivía Suecia, xa non digo máis alá, a primeiros do Covid. Agora temos unha imaxe idílica de Escandinavia. Entón, o maior axente cultural, por exemplo, de proxección, isto é unha tese persoal, da literatura sueca, para mí que non é o Ministerio de Cultura sueca. Para mí é IKEA. E, de feito, vais a unha tenda de IKEA en calquera sitio do mundo. Bueno, do mundo non sei, porque en Latinoamérica me ten dito un amigo do restaurante, por exemplo, non hai IKEA. Estaba deseando instalar IKEA en Galicia. É curioso que atopas, claro, libros en sueco que se poñen en la cara. Os suecos de Suecia non creo que veñan a Coruña a mercar literatura sueca. Pero sabes que estás nunha tenda sueca. Por que? Porque eles mesmos ven que a cultura sueca o bon facer ao nivel de excelencia que conseguiron vender ao resto do mundo, menos esa imaxe, pois sí que se valora. Entón, que se ti entras nunha tenda naquela sitio de Europa ou de América, de Inditex ou Adolfo Domínguez, supoño que se pensa ben, ao mellor cambia de marca. Pero ti entras nunha tenda de Inditex, de Zara, naquela sitio do mundo, e probablemente a maioría dos consumidores que están aí na tenda non saben ni que é español. Se non digo que sexa demasiado galego. Mas eu creo que iso tamén ten que dar que reflexionar, porque nos casos
un gran conglomerado industrial mercantil pois aposta por eso, por corporativos dependentes de azul e amarelo, en bandeiras suecas por todos os lados, hai libros suecos de literatura policiaca, etcétera, etcétera, en outros casos non ten un perfil baixo, non vai ser que non se confunda. Entón, claro, as xentes culturais, insisto, non hai que pensar que só a administración pública para o que debe ser. Pois, a falta de iniciativa privada, obviamente, tenía que suplir isto, pero non necesariamente nos escenarios comparados isto acontece así. Despois, me dá a sensación tamén que temos unha percepción, primeiro temos unha baixa perspectiva Galicia, que é un lugar común, en canto a todo o galego, problema endóxeno noso que temos que superar alguna vez, pero que ás veces tamén nos pasamos, vendo que se nos valora fora moitísimo, que ten unha imaxe determinada nosa, que en realidad non apercibes estratos da poboación, por menos na poboación xente dos outros países. A mí isto chama moita atención, por exemplo, se ir máis longe en Portugal. Conto dúas experiencias recentes que tuve. Hai uns meses, pois, convidárame un seminario da Comisión Europea a traballar con un centro do Ministerio de Economía en Lisboa, e chamou poderosamente a atención que a maioría dos altos funcionarios do Ministerio de Economía portugués, non vou dicir que non sabían ubicar onde está a Galiza, pero se ti lle contas, como era o meu caso, que tiñamos unha renda per cápita superior a portuguesa, non o querían. Por que? Porque eles mantiñan todavía a imaxe da Galicia, probablemente dos tempos do salazarista. Pois non, porque esa é a percepción que teñen. Entón, eso se traduce logo en baixa estima de todo o que se produce neste país. Entón, este vídeo intentas explicar que aquí chamou moita atención o escepticismo. Este ven aquí que galego nos engañar. Non, esta é a realidade estatística de Estados. Tanto así que me sorprendeu que había tamén funcionarios, claro, non é xente do mundo da cultura, pero son xente que toma decisións importantes. Que non sabía ni que Galicia tiña unha lingua propia. Entón, claro, isto, para os que vos movedes nun ámbito mundo editorial, bueno, sabe, temos que non queda. Pero, claro, temos que analizar por que acontece isto. E logo, temos que convencer, me dá a sensación máis aos galegos de Galicia, de que apostar por a cultura galega é tamén un activo para todos. Me poño sempre o caso de por que certos produtos, xa non son culturais ou vagamente relacionados coa cultura, como a moda, se valoran máis sendo galegos se levan o envoltorio de outra cultura que se presenta como galegos 100%. Non? En o caso, por exemplo, da pedra. A pedra galega pasada por Italia, pois incrementa terriblemente a súa cotización internacional, porque no resto do mundo, non sei se a xente hai unha relación mental entre, non sei, Bernini ou Miguel Ángel e a pedra italiana, e nós non temos esa relación cultural, porque a pedra é a mesma, é exactamente a mesma. E máis, os compradores da pedra saben se queren enterar de onde procede. Pero, bueno, véndese como marchamos de Italia. Ou, a veces poño exemplo en conferencias da cuestión da agua, que nós, por exemplo, os galegos non a valoramos. Hai uns anos convidaronme a dar unha conferencia no Centro de Estudios Xurídicos, que é onde se forman madeiros abogados do Estado e tal. Este dereito comunitario escollera o exemplo das augas minerais, para explicar un problema un pouco complexo do dereito europeo, porque é das poucas cousas no que o Estatuto de Autonomía de Galicia lle reconoce a Galicia autonomía plena. Non está no artigo 27, non está condicionado ni por as bases de planificación general de la economía, nada. Nós temos competencia exclusivísima nas augas minerais. Entón, claro, chamou a atención de que por que é máis cara a auga de Lanzado que a auga dun país que un país se identifica ca auga. De feito, se lle preguntamos a moitos galegos, pois cal é o poema que máis
relaciona coa literatura galega, que eu penso de fontes, regatos por algo eso. En cambio, a auga galega non se valora por non ten unha serie de material. Se colledes o mesmo exemplo, os escoceses, o que decía antes, que máis se vende Escocia cando exporta un produto tan inane como este? Pois, probablemente, o seu vencello coa natureza, que ten unha cultura propia que paradóxicamente carece de termos demoscópicos de lingua propia, que ten uns reductos, pero que vende unha cultura potente. E claro, o mesmo produto, pensar que se pode vender 10 veces máis caro por mero feito de que leva marchando de procede onde procede, porque ten un prestigio, un carisma, o que teña, para a población do territorio considerado debería dar que pensar. Dame a impresión de que, por outro lado, igual que temos unha historia bastante azarosa polo fenómeno da emigración, en Galicia non estamos, por decir unha maneira así un pouco bruta, internacionalizados. Unha das cousas, eu, por exemplo, a veces penso que se Galicia tuvese ahora 500.000 inmigrantes, a valorización da cultura galega sería superior. Agora, son os galegos conscientes de que a cultura que teñen e que non coidan, miman, non sei, fomentan, estimulan, ten un valor no mundo. A miña impresión persoal é que non, pero probablemente porque non se ven como actores no mundo. En cambio, nós temos un actor diferencial único, que temos falado contigo no Consello, e é que somos como unha especie de intersección natural entre o mundo lusófono e o mundo hispánico. E iso non explotamos. Eu creo que hasta o deber explotar o goberno do Estado, ou por menos o conxunto de España. Pero non explotamos. Ao contrario, se ve como unha especie de reducto casi medieval, que, a ver se vai esvaéndose, desaparecendo. E, claro, ese diferencial, ese feito diferencial, a impresión é que temos que valorar. Valorar tanto dentro do sector privado como, obviamente, dentro do sector público. Sobre que se pode facer? Como decía Ramón, eu creo que outra cosa que non asumimos é que somos países latinos. Isto é curiosísimo, cando falas con xente, non somos latinos, non sei que será. Atlánticos, pero latinos. Isto ven polo conto de que nós temos sempre grandes ideas, grandes proxectos e tal, que nos falla algo que non é algo crudo, que probablemente máis de outras culturas, que os máis chaman a Estado, a constancia, a perseverancia, e, bueno, temos poucas ideas, pero hasta que materializamos as ideas aquí non vai. Entón, o que me dá a impresión que bueno, cuando non temos que tentar arranxar todo, nin toda a vez, nin todo o mundo, pero seguir ser tenaces, ser perseverantes no tema da proxección, como dicía Xulio tamén, compartimos os dos documentos elaborados por dos gobernos distintos, xa se subiña, formando conexións informais en la diseña entre xente do sector privado e todos os organismos públicos. E iso que nos falla. Bueno, como se arranxa eso? No moito non ten medicamento especulativo universal, a panacea non decimos aquí. Bueno, se por lo menos sabemos o camiño por lo que temos que ir, xa bastante. Por a miña parte, eu tengo o tempo que me explicar. Moi ben, bueno, entón agora iniciamos o debate. A verdade é que temos moitos problemas, pero non quixera que acabáramos con esto, como dixen ao principio, con melancolía. Como conocéndonos, que facendo esforzos especiais para conseguir pouca cousa. Por exemplo, eu estou de acordo con estes apuntes, ou moitos apuntes que acaba de dar o Manolo Blanco,
pero se é verdade que Zara non é identificada fora de España como española moitas veces, e desde logo nunca como galega, pero iso é unha estrategia da propia Zara, non é unha culpa dos dirigentes políticos, nin da cultura, nin dos consumidores galegos. Iso nos debe, obligar a pensar por que é mellor non vender unha marca asociada a España que vender. Porque IKEA fai unha cousa e Zara outra, ou Benetton, ou H&M. Isto é moi problemático, pero creo que non podemos culpabilizar a Zara, porque Zara xa é bastante importante que exista. Sí, nese sentido, creo que temos algúns defectos estruturais que hai que corrigir. Agora, é unha internacionalización. Eu son un pouco máis optimista. Eu creo que a sociedade galega está bastante internacionalizada e a economía galega, o noso colega de comisión, como é Enrique Sáez, sostén sistemáticamente que está moito máis internacionalizada que cualquier outra economía española, en conjunto, e que, tanto no rubro das importacións como das exportacións, como de presencia, que é moi alto. Eu acredito no que ele dice, non sei se isto non podemos medir polo ámbito da cultura, dos libros en galego que se venden, porque aí se vendimos mal, pero en outros puntos eu creo que estamos mellor. E logo, hai un punto que tocar que eso sí que me parece moi importante, é como conseguir rentabilizar ou asociar produtos de calidade con Galicia, por exemplo, a pedra, non? Isto é evidente que hai un fallo, digamos, de xestión e de marketing de venta dela. En outros puntos, en cambio, creo que foi mellor. Por exemplo, o peixe. Porque Galicia, o marisco Galicia é unha vendedora de porco. É unha vendedora nata de peixe, pero non produce todo o peixe que quer. Sino que pon o carimbo do peixe galego a Madrid, a Barcelona, a outros lugares, e non é galego. Aí, habría que preguntarse por que no peixe sí e na pedra non. Creo que temos exemplos para nós todos. E, por tanto, que non temos todo perdido. E que a garrafa está no peixe. Está no galego, pero como eu prefiro pensar que está no peixe. Verdad, Timo? Esa palabra. Incluso para seguir así este ramalazo de chamada optimista que non, pois, a ver, non está moitas cousas que se falan aquí, non son o ministro Margallo, non sei se tocaba esta semana, tocaba de final da semana pasada, presentando o proxecto de Banca España, non ha chegado a un acordo e tuvo que aliar unha vez máis, son 3 veces que definir a marca España, a marca Galicia é difícil. Históricamente non somos o que somos. Articular o que é España, o que como se articula a Galicia, e en España, con Cataluña, con o País Vasco, como decía, bueno, é unha cousa que antes está aí flotando no ambiente que é complicada de solucionar. E hai produtos españoles que se asociaron a España e outros que non. Iso depende. Depende en que sector, que oportunidades de mercado, que os empresarios, etc. A mí non me gustaría, se me deixades facer un par de acotacións a intervención de Ballesteros sobre a historia de Calandraca, porque hai un par de cosas que creo que non dixen, que creo que son relevantes, non? Calandraca nace, o sea, cando Xulio fala de facer o diagnóstico, de definir, fala de escultura, pintura, arquitectura, non citou o sector cultural galego máis maduro e personalmente máis serio e máis potente que é o mundo da literatura infantil. E Calandraca nace en un sector empresarial maduro. Calandraca nace despois de que xa publicara Agustín ou Pina Casal de Rei ou xa o era a primeira. E Calandraca é un proxecto, non conocimos hoxe, por primeira vez, simplemente son observadores. É un proxecto profesional, empresarial. É normal que aos 2, 3 anos que está funcionando, os unidos que, bueno, eu teño un mercado de 2.700.000, teño que vender onde vou vender. Teño un produto cualificado, que está ben recibido no mundo da literatura infantil, o carimbo de galego non é unha mala recomendación, e despois pasan a imprimir ou a editar o español, o que querían facer, pues perfecto.
eso está. E eu creo que aí, no caso de Calandraca, nos dá un pouco unha pista do que non se fai en outros sectores. Na miña casa estamos aquí ao restaurante de Galicia, está aquí un café meu, non? E nosotros levamos, desde 20 anos, emitindo para prácticamente toda Sudamérica, un canal de televisión, íntegramente en galego, con un programa en castellano, un informativo diario, que é o programa máis visto. Xa que estamos en un certo público reducido, todo de maneira, a primeira viaxe que fai o presidente de Touriño a Buenos Aires, sábado, estaban aí reunidos, autoridades, claves do mundo da política, e de repente houve un movimiento entre o público, que pasa, e se van cara a porta. Entraba un compañero noso, que é Alberto Rente, que é o presentador do informativo en castellano que se ve en Buenos Aires, que é unha celebridade. É unha celebridade entre a economía, entre o mundo de xente que está alrededor da navegación. Non, a ver, non, claro, non era Fraga, non creo que lle parezca mal, non é un pouco acumulado de conhecimento, pero Manolo Torrente era con Fraga. Entonces, non va a ver o presidente, pero sí que va a ver as estrellas. En todos estes anos, non houve ningún empresario galego que puxera un anuncio, unha campaña publicitaria para venderles aos señores de Montevideo ou de Buenos Aires low cost, bueno, baratos, pulpo, non sei que de camarines, non sei, ningún. Por qué? Pues non son capaces de entender. Probablemente ao final, creo que hablamos que decía que non nos vemos como actores, salvo empresarios individuais, ou xente individual que fai cousas, non? E entón, por eso, bueno, entón, creo que un par de apuntes que va un pouco como Calandraca nos pode servir de exemplo para outras das cousas. É unha parte fundamental por acción. Está claro que, primeiro, eu hoxe falaba con a secretaria técnica da AGE, cando comentábamos que Galicia non vai estar presente por primeira vez no Líder ni en Frankfurt, o cal vai nos convertir na única editora galega que estemos alá, e me parece que volvemos aos anos de soledade e de orfandade e non o podo comprender, que non se chegue a poder estar presente en algo que creo que é importantísimo. Pero despois de conseguir ao longo dos anos, ao mesmo tempo, marca, porque Calandraca hoxe é unha marca importante dentro do ámbito non só español, sino tamén Portugal, en algúns países de Latinoamérica, hai outro grave problema e é a distribución. Os produtos teñen que chegar ao punto de venta. Ese é o gran problema. Eu sei que hai produtos culturais en formato música en Galicia que cando ven moita xente a visitarnos e depois a Carlos Núñez ou o disco de Espido, do Centro do Revuelto e alucinan, non? Pero que iso non se pode mercar fora de Galicia. É moi difícil atopar eso en Barcelona ou en Madrid. Poño outro exemplo, que eu creo que ten que ver tamén coa diplomacia cultural. Cataluña ten unha librería propia en frente de Bellas Artes en Madrid. E ali están libros en catalán, e libros en castelán, e libros en non sei cantas linguas. Mientras non sexamos capaces de que Galicia teña algo, non digo tan ampuloso como a librería Blanquerna, pero en pequeno formato, ni siquiera en donde hai unha comunidade galega tan importante como é Buenos Aires, pues creo que non seremos capaces de levar adiante ningún outro tipo de estrategia. A distribución é fundamental. E sin distribución non hai produto galego fora. Bueno, para valor. Bueno, parece. Sí. Parece sin. Perdón, Manolo Pedro. Parecense moito cambiando de escenario, moitos dos debates que para dar lugar a reflexión estratégica. Teño notado aquí, xo tiña notado. Gracias. Vamos a ver este concepto así. Bueno, en todo caso, que é unha constante, o sea, o ministro Silvio Ríos,
os que participamos en el grupo de años en estudios estratégicos, que eran outros, que eran fillos, que na cabina acababan sendo tal, foi unha cousa moi repetida durante estes 30 anos. Creo que vai haber o tempo e que todo isto se vai a tratar, porque, bueno, algo vamos aprendendo da experiencia. En todo caso, vou sobre algunas das cousas moi breves que se comentaron. Non hai libros galegos nos aeroportos, porque nos estamos autoengañando hai un montón de tempo. Estaba eu comentando aí, e justamente a intervención que era tamén o fío desto na Consello de Cultura Galega, porque non lemos. Nin os rapaces leen. Despois de todas as campañas de animación e lectura, despois de todo que identificamos o libro como vehículo, despois de las bibliotecas e todo ese tipo de historias, comparas Xuventude Galega 2007, os Xuventude Galega 2007, que tienen escritas con cargos, con posibilidades, con equipos técnicos e tal, e é das cousas que le digo, non se está preguntando sobre a pornografía, non, sobre o libro, que mola de xeito de léese nada e en galego menos que nada. E sería interesante que se le quixera sempre que estamos nese nivel, ese é o indicador. É dicir, temos baixa autoestima, non sei se temos baixa autoestima, porque levamos tantos anos tratando de definir que é autoestima, que é autoodio, tales son os medidores, os autoestimómetros, os autoodiadores, que, como subconsciente e as necesidades, o sea, dá para muchísimo debate teórico e académico, pero en todo caso son conceptos que se moven, son contingentes e son indemostrables. Ahora, xa que falas de IKEA, é moito máis exitoso, moito máis galego. Bienvenido a la República Independiente de tu casa, que vivamos como galegos. O sea, os galegos demostranse que en canta hai posibilidade, mercan unha casa, matan pola casa, pola familia, transmiten, tal, eso é, dixéramos parte do diagnóstico. Entón, creo que, como xa debemos estar camiño da sociedade, volvemos por orgullo, son unha serie de anos, que debíamos de chegar a un mínimo de consenso entre a cultura, a empresa e a institución, e eu creo que ese mínimo consenso definidor de que somos, que non somos os fantasmas e todas as negruras e todas as choros de Rosalía, todos eso sabemos, e iso é o que nos fai, entre outras cousas, distintos estados gobernados con Cataluña e con Euskadi. Non somos limpados de Cataluña e Euskadi, para seguir os programas políticos máis fácil de decir, digamos, o sistema de normalización doméstica de desatar. Non o somos. E remato. Este ano celebrase o Día de Febrero, Valentín Pascual. Cultura, empresa e cuestión internacional. Cada un o mismo día da presentación. En Coruña, o presidente da Xunta de Galicia di que está un empresario, un home aberto, xuxuramente está aquí o presidente da Academia, di que os marcos rescatamos os marcos empresarios, porque se non se acabaría convertido en unha patronada, porque é un poeta. O sea que creo que o labor que nos queda despois de asumir que non son os políticos, senón que son os representantes do povo da comunidade que temos, que de definir os mínimos que daría lugar tamén a marca país. E neso, que é moita importancia que en ámbitos como estes esteamos falando de empresa, de venda de produtos de unha maneira normalizada, porque en cultura eso, xa non digamos na alta cultura, é que república. E xa que falas do modelo escandinavo, entre outras cousas, hai moito tempo, por todo o consenso, por a socialdemocracia, por evitar que xéramos ese tipo de loitas que a nós nos siguen parecendo tan fundamentais e tan identitarias. Entón, neso tamén perdemos o tempo entre definir si Santiago Coruña, si Tres Deportes, ese tipo de cousas, foi xa nos afuga e o que pasa. Entón, creo que deberíamos, para estar que estamos, de definir máis os mínimos e meter moito máis a sociedade real a que non lee pero sobre o fútbol. Non dixéramos de non demonizar o fútbol, porque o asociacionismo fundamental da xuventude sigue sendo o fútbol. Por moito que tiramos vestir de prestigio, do asociacionismo, da sociedade civil, non é máis que eso. Pero non lle debemos tamén un interés de actividade. Eu creo que o que temos é ese déficit de que os tres partidos que nos gobernan, o que se supón que nos van a gobernar, non teñen ni siquiera ese mínimo. Por lo tanto, un sector tan importante como é a empresa non vai a vehiculizar un país que logo vai chegar no fígado por dirección separatista.
Estamos indo do extremo a outro. A ver, Ana, María, Manuel, Javier e despois Flavio, que finalmente Edgar, e logo Faremos unha pequena parada para que obviamente Manolo, porque Ballesteros xa falou, pero Manolo Blanco, que foi o obxecto de unhas alusións, pode falar. Queres o novo, esperes un pouco? Non, sobre todo por o tema das librerías dos aeroportos. Sí. Verás, non, tampouco é unha tema. Non, a mellor me expliquei mal, pero eu non estaba pensando en utilizar esa plataforma para vender literatura galega aos galegos, sino para que os que veñen de fora sepan que temos unha que non van mercar libros galegos en galego, poden mercar libros de autores galegos, ao mellor en edicións bilingües, ao mellor en castelán, ao mellor en inglés. O que me refiro é que un curruncho de 2 metros cuadrados nesas tendas é un custe ridículo para o beneficio que pode supoñer cando pasan por ali dentro de persoas ao ano que non son galegas nin españolas. Solo esa. En canto a autoestima, bueno, eu isto non sei teorizar, pero por exemplo da fonética. Non sei como pasa todo, porque claro, cando chamo a Madrid, supoño que non ten pasado. Preguntas por fulano, ou por mengana, chaman a fulano ou mengana e dice, e quen es? Non sei, te llaman de Galicia. Aí está. Entón, É un país que xa. Claro. Pero quero dicir, o galego estándar de batalla contigo e que máis é xa, pero o galego estándar séntalle unha pasada aí que fagan na televisión española unha chiste de galegos. Simplemente que os fonetan. Si ti superas a eso, non xa digo, non sei teorizar, creo que xa superaches a falla de texto. María, sobre este asunto. A ver. Es decir, por eso preferiría hacer esta una hora y no terminar. Si quisiera entender bien el sentido de esta mesa, en el sentido siguiente, casi estoy sintiendo como que estamos hablando de una lengua minoritaria, perseguida en las sombras, en nada. Quiero saber bien cómo se ubica, es decir, la Federación Española, ¿no? Lenguas, sus autonomías y todo eso, pues sí me resulta interesante. Pero como estaba hablando de diplomacia, ¿no es cierto? En un diplomático, yo he seguido pues, con interés las experiencias en el mundo de países que han tenido diplomacia propia, ¿no? Por ejemplo, Quebec, en algún momento planteó, y hay delegaciones de Quebec en los países, y tienen un estatus más consular, es una pequeña representación. Es que se trata de tener representaciones semejantes, que cada autonomía lo tenga fuera, que cada una de las expresiones o grupos lingüísticos lo tengan. Es decir, ¿cuál es el mínimo básico, digamos, del pacto español, del pacto ibérico, para, digamos, de ahí poder pensar y con facilidad, o cuidado con lo que venimos de fuera, digamos, cómo es que ubicamos el tema o el horizonte de trabajo en una diplomacia cultural que le sea útil? Yo en eso veo, si es que no hay entendimientos, digamos, con las otras autonomías, como el poder central, un Estado minoritario, no sé, pero yo lo necesito saber ese tipo básico, o de qué base, digamos, los enemigos que hablan español, o los adversarios de Madrid, ¿dónde se ubican? ¿Cómo es que se da? No, la pregunta es pertinente. Pero vamos a ver, la respuesta no es muy fácil. A ver, no es que te entienda, no, porque tú denuncias, esto es un niño también que notaba, porque esto me pasó cuando hablamos con un señor de Feso, hay 2 meses o meses. Falou Raymond Llull, o Camões, o Cervantes, o Tufanti, e se entendía que decía. Cuando falamos, eu non falei. Pero bueno, pero era responsable que. E cando falábamos galegos,
os outros non entenden. Non estamos a entender. Pero cal é o problema aquí? Por exemplo, o catalán chegou á conclusión: observo unha ausencia de consenso básico. Unha boa definición. Entonces, primeiro, para a acción exterior, hai unha diplomacia estatal. Esa diplomacia estatal non integra ou marxina a diversidade cultural interior de España. O Cervantes, Instituto Cervantes, ten oficialmente a obriga de atender non só a lingua castelana, senón a lingua catalana e a lingua galega, e eventualmente a lingua euskera, pero sobre todo a lingua catalana, a lingua galega e a literatura catalana, a literatura galega. Non faino moi dificilmente. Depende do seu director ou da súa orientación. Por outra parte, a catalana se ten un resolto problema a través do Instituto Raimon Llull, cuyo instituto está sobre Cataluña e Islas Baleares. E con Valencia estaba, pero non está, porque Valencia, por razóns políticas, se separou do Instituto Raimon Llull porque alegan que falan outra lingua un bocadinho diferente da lingua catalana. Agora mesmo, matiz importante, o Instituto Raimon Llull foi fundado en época do goberno Aznar, goberno José María Aznar, pero con un catalán, José María Piqué, ministro de Asuntos Exteriores, e que foi o que colocou baixo o amparo do Ministerio de Asuntos Exteriores o propio Raimon Llull. Por tanto, hai xogos diferentes, non? En Galicia houve unha tentativa de crear un instituto análogo, pero faltou-nos o consenso básico sobre se chamarle Rosalía ou chamarle Castelao. Porque había un sector que quería Rosalía e outro sector que quería Castelao. Estou dicindo as cousas a serio, estou falando a serio. Entón, a verdade é que é un asunto difícil. Entón, que queremos? Queremos introducir nas políticas culturais do exterior a diversidade peninsular. E non só da lingua, porque nós podemos proxectar a Paninclán. Paninclán pode ser unha imaxe importante de marca de Galicia, ou o románico, o patrimonio, a paisaxe, a forma de ser, o mar, a comida, a música. Temos moitos elementos para proxectar. Algunos actúan, e outros actúan menos. O que carecemos é un soporte institucional, soporte e do consenso básico. Entón, creo que a pregunta é un monumento e a resposta é liliputiense. Porque, non, no sentido que a pregunta vai ao corazón do problema. Que os queren ustedes? E a resposta é: non temos acordo básico para definir o que queremos. Eu sei o que quero, institucionalmente sei o que quero, como Instituto Consello da Cultura Galega, xa non digo como intelectual, ou como persona, ou como profesor, pero o que me falta é formar parte dun consenso básico que, digamos, estamos de acordo nestes aspectos da lingua, da literatura, de considerar, por exemplo, que debemos proxectar cultura non só lingua, e se é lingua que temos que estar no tronco ruso brasileiro, e non o servir de ponte, e non nun isolacionismo estéril. Pois non hai acordo sobre eso. Non hai acordo. Entonces, ou seja, que os deuses ofuscan aos homens cando queren perder. Quizás temos tocados indebidamente por diante. Nos tapan os olhos. E non nos deixan ver. Talvez sexa iso. Pero este é o problema, na miña opinión. Temos saídas, pois eu creo que a crise é unha oportunidade, porque nos vai obligar a presentir moitas cousas, pero a crise tamén alenta posicións resistencialistas, porque nadie está seguro de como pode comportarse mellor respecto desto. Na época de vacas gordas, todavía podemos duplicar as cousas, triplicar, cuadriplicar. Na época de vacas fracas, temos que escoller, pero é que escollemos. A prioridade ou escollemos resistir
a ver si escapo algún día. Y hay una cierta tendencia a esperar a ver si escapo, por tanto resistir, en un lugar. Esto, creo que esto lo hemos falado varias veces y debatido, pero me parece muy oportuna pregunta porque se refleja a perspectiva de la mirada exterior. Y esto realmente lo que nos indica en qué medida estamos equivocados. Yo creo que no me importa responder. No digo que esté equivocado personalmente, estar equivocados colectivamente. Estar equivocados no sentido de non ter un proxecto de país. Pero claro, cuando Tino decía que Margallo, que Dios guarde, Tino Santiago, que Dios guarde Tino Santiago, non Margallo. A los dos. Que non tiene dificultades para definir a marca España, pues é ese problema. Porque que é España? Porque España, o que cada grupo quere que sexa España, é o mesmo para todos. E entonces, por veces, hai partes de españois que non se sienten cómodos. O 40% da población española ten outro idioma diferente do español, o castelán. Pero iso non se sabe. Ou non é reconhecido como tal. Eu non digo que fale catalán, valencián, galego, euskera, etc. Pero que esa realidad non é reconhecida é porque hai un problema de construcción nacional en España. Desde o século XIX, como historiador, por tanto, nos vamos a enterar disso. Ortega dixo a España invertebrada, en fin, temos todo isto. Este problema está presente aí. E non está ainda resolto. Non está resolto porque non está resolto con virtudes cívicas, sino que se quer resolver mediante unha imposición de unos frente a outros. E o que resultou a historia de España no século XX é un empate. Houve un proxecto nacional español, un proxecto nacional alternativo, basicamente catalán, que en parte quería transformar o proxecto español, e iso non triunfou, ningún deles. Entón, hai unha especie de debilidade do nacionalismo español e hai unha debilidade da alternativa. No caso, os galegos estamos un pouco á marxe dese problema, porque somos un pouco fisterra, o sea, estamos con un peso proporcional dentro do conxunto de España moi baixo, hoxe en torno ao 5 ou 6%. É dicir, que somos unha... Chegamos a ser o 13%, 13%, hoxe 6%. Demográficamente e económicamente, en términos de PIB, incluso menos do 6%. Bueno, pero, en fin, isto é a cuestión. Entonces, bueno, vamos a ver si nos animamos un pouco máis e podemos dar alguna idea clara para que os nosos convidados poidan falar ben de nós fora. Eu só te dies. Presidente, ou polo menos non falar mal. A ver, Tino. Nada, dar unha información, es decir, sin remontarnos ao século XIX e a Constitución española, nos últimos anos el debate, a parte del debate de política internacional en España es qué acción exterior deben de hacer las comunidades autónomas. Se llegó a incluso una sentencia de la Constitucional, parece que estaba más o menos estabilizado, pero vivimos unas 7 o 8 años de un movimiento recentralizado, que hace de la acción exterior de las comunidades autónomas no una oportunidad, facilita la promoción turística, sería realmente positivo. Y hay un movimiento que ganó por las elecciones, por mayoría, bueno, pero también lo hacía el Partido Socialista, tampoco era muy diferente, que cree que eso es debilitar la protección española. Y entonces hay una vuelta atrás en esa apertura de oficinas, de educación exterior, etc. Esto es una cosa. Con la excepción de los catalanes, yo creo que son los que lo siguen manteniendo, porque ahí hay un proyecto más maduro, más complejo. Y en estas estamos en este momento. En este momento hay una vuelta para atrás, en el caso de Gallego se cedió a la Confederación de Empresarios, a la representación, y en general es un buen argumento electoral en estos momentos que se presenta en una comunidad autónoma y dice: yo voy a cerrar esos chiringuitos que han puesto. Eso da gusto. Vamos a reordenar. Retomamos.
Vale. A minha pregunta de diversidade, espero fiando as dúas intervencións. Por unha banda, Xulio comentaba que temos que construir un modelo propio transversal e vexo que no proxecto de Xosé de Besteros de Calandraca a transversalidade está ben patente porque non é unha editorial que publica libros, sino que tamén fai cousas alrededor dos libros implicando a distintos axentes. E fiando con Manuel Blanco a cultura como activo económico. Entón, desde Calandraca, o Calandraca é un proxecto empresarial que sobrevive, que está sobreviviendo ben. A mí o que me gustaría é que explicaras brevemente cando nese proceso empresarial dase o salto internacional. Cando se dá e logo a través da presentación casi todas as pantallas eran feiras. O papel das feiras é fundamental, por exemplo, aludiches dúas veces que este ano non vai estar en Frankfurt e tal, pois a Asociación de Escritores de Lingua Galega ou tal. Ese papel determinante das feiras tamén, que tamén pode ser unha vía de acción para consensar entre todos e que a marca Galicia estea presente en todas as ferias los sectores productivos culturais, supoño que eso de que está tamén. Tanto, moi brevemente, cando dades o paso internacional? Sí, unha pregunta concreta. Sí, é moi concreta. Bueno, intentaré ser moi breve. Damos o salto internacional a partir de visitar por primeira vez a feira do libro, que sabedes que é unha feira profesional do libro, onde se xuntan moitas editoriais españolas, pero sobre todo veñen moitos distribuidores e editores latinoamericanos. E visitando tamén a Feira do Libro de Boloña, que é a feira internacional máis importante de todo o campo no que se move a literatura infantil e xuvenil. Porque as feiras son, antes que poda parecer un tópico, un lugar de encontro, un lugar onde se rematan os negocios. E antes comentabas que somos unha empresa, evidentemente. Vivimos o que vendemos. E para vender hai que establecer moitas relacións comerciais, pero que en un momento dado se van construindo tamén relacións afectivas e vas atopando en distintos países a empresas e a persoas que falan a túa mesma linguaxe, ainda que falen outro idioma. De tal maneira, e eu creo recordar que durante todas as jornadas estive falando un pouco tamén de os emigrantes como asentes para poder tamén axudar a promocionar a cultura. Nos tiñamos antecedentes de editoras galegas que sempre nos falaban, de personaxes no mundo editorial que falaban do libro galego, da exportación a Argentina, México, distintos lugares onde había comunidades galegas, e hai comunidades galegas. Nós non fixemos ese camino, para nada, en absoluto. Nós o que queríamos era que o noso libro, a nosa marca, se convertira en un obxecto de desexo a nivel internacional. Daba igual que falaran galego, catalán ou chinés, daba igual. Pero sí fomos atopando cómplices que nos permitiron e nos abriron as portas para estar en distintos países. Empezamos por Portugal e rematamos moi longe, non? Pero ese é un camiño que pode facer calquera. Que podéramos estar os editores galegos xuntos, igual que a marca Quebec aparece nas diferentes feiras e se distingue e está, seguramente, non está no pabellón onde está Canadá, sino onde está as editoras francófonas e unha prolongación da lingua, e aí está Quebec. Eso creo que es como clamar no deserto. O veño comentando cos distintos responsables de cultura do sector do libro en Galicia, con todos os gobernos que eu recordo que estiveron ao longo dos anos da existencia de Calandraca. Conseguir marca Galicia, que os editores que queremos ter stand propio
vayamos, pero ao lado dos outros editores que teñen que ir agrupados, pero que estiéramos todos juntos. E non un no pabellón octavo de Frankfurt, outro no pabellón número 4 e outro no pabellón número 3. Bueno, o minifundio galego levado tamén a aquellos internacionales. Mismo. Política exterior e continuidade da política interior. Javier, ¿tú quieres decir algo? ¿No? Sí, algunas cosas. Sí. A ver, se acredita. Sí, bueno, tamén despois. Vou dicir unha serie de cuestións desordenadas que teñen que ver con isto. Cando se trata de falar de industria cultural, non son capaz de resistir á necesidade de intervir. Hai unha primeira delas que é que se un visita a página Visit Sweden, hai unha frase que pon que o maior sector exportador de Suecia é a súa cultura, que a maior exportación de Suecia é a súa cultura, que venimos suecos de si mesmo. Esta primeira idea que quero deixar en la mesa. A segunda idea ten que ver precisamente con como nos construímos e as contradiccións que temos, que eu me remontaría moito máis alá. En realidade, España nunca deixou ou nunca foi capaz de resolver un problema medieval e na Constitución de 1978 non se resolve definitivamente como se han de distribuir as competencias en política exterior, en política internacional, respecto das competencias exclusivas das comunidades autónomas, entre as cales está precisamente a cultura. E de aí ven, pues bueno, pues as sucesivas tensións e conflitos que se producen precisamente na representación exterior. Sin embargo, bueno, estas son as dúas primeiras ideas que me levan ao motivo da miña intervención, que é que eu traballei e participei na primeira empresa que acudiu a feiras internacionais no mundo, levando como produto música galega. Música galega recoñecible como tal, música que podíamos chamar folk, ou que, na expresión que eu prefiro, é música de orixe tradicional. Tamén participei na construcción, nos primeiros institutos de construcción de aglutinaba a música galega da ISO, unha marca país, ou marca Galicia. Eu respeto a cultura, e tendo en conta que si existe muitísimo consumo de cultura, ainda que posiblemente non existe consumo de cultura que a moitos dos aceites culturais nos gustaría vender, e de aí ese desfase entre público e vendedores. O que sí é certo é que as marcas país si non teñen detrás un verdadeiro respaldo dos actores implicados, me refiro a un respaldo de calidade do produto, de que se é un produto vendible dentro e fora das propias fronteiras, a marca país simplemente non funciona. É dicir, por ser galegos non vamos a lograr vender máis, se non vamos respaldados por un produto que no exterior sexa percibido como excelente. E, precisamente, esa consideración de que falábamos do marisco, do peixe, esa consideración deses produtos no exterior, sí funciona. E, ademais, sí desde aquí existen moitos asentes empresariais que fomentan ou que siguen incidindo ou que siguen traballando nesa excelencia do produto, que sigue permitindo que se asocie o produto con a marca desta. No caso da cultura galega, creo que tivemos moi descuidado, que precisamente a música folk galega é un paradigma claro, de que como un produto de éxito ou de potencial éxito moi claro, acaba decayendo. Primeiro, por non saberse identificar moi ben, conflúe primeiramente como o irmán menor ou pequeno da música chamada celta, cando precisamente, eu concordo con Manuel Blanco, que temos moito máis sesgo de música ou de cultura latina que de cultura celta, aunque na que existan moitas concomitancias e moitos confluentes que teñen que ver precisamente co feito de ser atlántico e con todos os fluxos culturais de poboación. O cual eu non creo que exista unha posibilidade de que a marca país, sin ese respaldo, vai a funcionar. Por lo tanto, a miña proposta, a miña idea, é máis ben que as liñas de intervención ou as liñas políticas deben estar dirixidas á nova creación e ao impulso dos estándares de excelencia dentro da nova creación. Que serán novos produtos, serán novas ideas, serán novas cousas que ofrecer
ao consumidor propio e ao consumidor alleo, por suposto que dende a perspectiva do que necesita ou do que quere consumir ou do que quere adquirir como produto cultural este consumidor aquí ou alá, e intentando sacarnos de enriba prejuicios de todo tipo. As empanadas están moi ben para comer, pero non para ter enriba de un, entendo eu. Entón, bueno, no caso, por exemplo, de Calandraca é bastante paradigmático, que nun momento dado decidides que a lingua non pode ser un tercero, que vos impida medrar no mercado internacional. E ese é precisamente un dos corsés que ten. Entón, xa para ir rematando, para mí a idea e a cuestión está aí, está na capacitación, está no entendemento de que temos que formar xestores culturais, o xestor cultural que teña tamén unha certa visión empresarial e precisamente de que no valor engadido do seu produto está a propia esencia cultural e aí se cara está o camiño de cara ao futuro máis que no mantemento de estructuras que claramente, ou de propostas que claramente se nos van vendo anquilosadas. Unha última pincelada. Cando salimos por aí adiante a calquera destas feiras, en distintos países do mundo, se a un lle pregunta en onde ven, e di que Galicia, posiblemente, prácticamente ninguén, ou polo menos ninguén no ámbito, chamémoslle centro europeo, anglosasón, recoñeza a Galicia de ninguna forma. Sin embargo, se falamos de Santiago de Compostela, posiblemente nos acheguemos a un 100% de recoñecemento. E creo que é un dato moi importante para ter en conta como e según que posicionamentos nos poden dar valor e presente. Sí, sí. Dando conta que está aquí o Pedro Vigo. Sí. Manuel, nos vamos un pouco. Bueno, yo quisiera hacer algunas reflexiones, porque lo primero que veo, y qué bueno que lo dijo ella, ¿verdad?, es que cuando se observa la discusión de lo que está pasando en Galicia desde fuera, no se entiende. No se entiende como no se entienden también otras muchas cosas. No se entiende porque el lenguaje que hablan es distinto. No es porque el gallego no se pueda entender, sino sencillamente porque la base de la discusión resulta extremadamente. Pero esto nos pasa, y aquí quiero suponer la primera reflexión, esto parece que pasa en general a todos. Y los necesarios son esta parte de interlocutores, que yo creo que en la política exterior que lleve a cabo Galicia se necesita. Si tener interlocutores para que expliquen lo que quieren y cómo quieren hacer al resto de la comunidad hacia la cual se quiere llegar, en este caso, la comunidad latinoamericana. Pero de verdad que no se entiende. Necesitamos un traductor ahí de conceptos. Segundo, si me permiten también, yo aquí con la licencia de los dos, diríamos en leche, cachucha, no es una y luego la otra, yo haría una crítica al frente. Y es que somos una sociedad que parece centrada en sí misma, pero incapaz de mirar hacia afuera, cuando siempre hemos estado mirando hacia afuera. Y digo esto porque, la verdad, siento como que es una discusión interna en donde no se nos tiene en cuenta a los gallegos del exterior. ¿Qué queremos los gallegos del exterior? Y entonces, a partir de ahí, ver cómo plantear una acción exterior. Y aquí yo haría como un poco una llamada de atención, porque a veces deberíamos dejar a un lado el sentirnos en el centro del mundo sobre lo cual debemos de mirar los gallegos del exterior y empezar a ver y a entender a los gallegos del exterior, porque finalmente la Galicia exterior puede ser tan grande como lo que está. Nos sentimos a gallegos en los mismos derechos, pero también con posibilidades de apoyar lo que aquí se puede hacer, pero necesitan traducir esa parte que a veces no entendemos. Entonces, ¿por qué digo que es una sociedad centrada en sí misma? Yo en la Universidad Nacional
autónoma de México, explicado el fenómeno local a través del anuncio este de Vivamos como gallegos, que me parece maravilloso. Es una proyección que Galicia hace en el mundo. Pero después no terminamos de entender por qué no hay una proyección desde el punto de vista de la cultura y todo lo demás de una manera fuerte. Y tercera reflexión, que va unida a la anterior. Esta sociedad, que parece más centrada en sí misma y en una discusión interna, desde fuera no le encontramos mucho sentido, observamos que tiene muchos instrumentos. Déjenme decir uno, hablando de que la televisión de Galicia, por ejemplo, está muy presente en México. No hay televisión catalana, no hay televisión euskera. Las únicas 3 televisiones que están transmitiendo vía satelital en México son la televisión española internacional, 2, Antena 3 internacional, y 3, televisión de Galicia. Pero con 2 fallas. Yo no sé cómo no han intervenido la parte de la Junta. Primer problema importante, es un problema de idioma. A nosotros los gallegos estamos afuera, no es importante. Entonces, apreciamos mucho que la televisión de Galicia transmite contenidos ibéricos. También nos transmite castellano. Pero segundo, lo transmite en un canal cerrado, por cable, es necesario pagar por esto. En realidad se podría negociar perfectamente con un canal abierto. Y de esta manera tendría más impacto. Lo otro es cierto, no hay un solo anuncio de empresas, no solamente gallegas, de aquí de Galicia, sino gallegas del exterior. No sé por qué, no lo explico muy bien. Entonces, esa es otra reflexión que yo creo que ahí están una serie de instrumentos. Están los instrumentos de los entes gallegos, están los instrumentos de los propios gallegos, que son líderes en las comunidades y que podrían hacer el mercado gallego, primero tiene que llegar a través de la cultura, en un proceso de identificación, de identidad nacional, y luego editarse en la parte comercial y demás, debería de estar muy presente, porque además hay muchos instrumentos, pero yo veo muy pocas acciones. Hay también que salir afuera. Veo, y qué bueno que este editorial fue a todas estas ferias, pero yo no veo que haya una acción consistente de Galicia, mejor porque no hay una marca de Galicia que vive trabajar en ella en el mundo, pero que salga al exterior a competir. Y pueden competir perfectamente. Hay una gran comunidad de migrantes gallegos que podrían ser como un elemento reproductor y promotor de la propia actividad económica, comercial, inversora, etc. Y que posiblemente se puedan hacer alianzas estratégicas ahí muy importantes. Pero con esto termino, parece que hay finalmente una serie de camisas de fuerza. Cuando hablaba en el caso mexicano, decíamos que no teníamos un problema porque México en la identificación con la identidad nacional, con la identidad local, porque todo formaba parte de lo mismo. Si no se sale afuera y se observa al gallego que está afuera, y sigo subrayando los gallegos que están afuera de la Galicia exterior, yo creo que es un elemento importante, un mercado tanto para la cultura como para los productos, para las inversiones, etc. Es para mí fundamental. Pero los gallegos de afuera no tenemos tanto prejuicio ni tantas camisas de fuerza con esta parte nacionalista. En consecuencia, seguimos celebrando a la selección española y seguimos sintiéndonos igual de gallegos.
seguimos sin hablar gallego y vamos perdiendo el gallego que a veces teníamos con anterioridad, pero nos seguimos sintiendo gallegos. Y seguimos pudiendo traducir ciertos debates de Galicia, etc. Entonces, creo que, si me permiten cerrar de esta forma, creo que hay muchos instrumentos, un gran potencial. No nos estamos preguntando si tenemos instrumentos legales, jurídicos, etc. para salir. Simplemente salimos al exterior, a nivel local. Sabemos que eso no amenaza nada, al contrario. Ayuda, da más fuerza, amplía más las posibilidades. Yo creo que aquí tienen todo para poder salir. Solamente hacen falta dos cosas. Una claridad en lo que se quiere hacer fuera. Sin una visión central en sí misma. La crisis es una oportunidad maravillosa históricamente. Y no lo sabe mejor, pero siempre que ha tenido crisis, la crisis las ha solucionado saliendo del exterior. Podemos mandar migrantes, o podemos mandar otro tipo de cosas. Pueden ser libros, pueden ser otras cosas. Pero si no dejamos de vernos hacia adentro, está complicado. Entonces, primero, tener claridad en lo que se quiere, y segundo, salir, tener la voluntad necesaria para poder salir. No se necesita hablar de los pequeños instrumentos. Gracias. Javier, ¿temos tempo a discreción ou non? Sí. Hasta mañana. Pero hai dos palabras antes. Digo que al final. Al final, sí, muy bien. Pues ahora tenemos a Fernando Ojeda, Paula, Flavio y Edgar. Y luego vemos entonces Fernando. Bueno, evidentemente, porque eu estou vendendo cultura galega e non para o precio. A Televisión de Galicia, o director xeral de Galicia Pública, está ahora mismo moi centrada e preocupada por ampliar a capacidade exterior que ten en Latinoamérica, pero en Europa hai moito que facer e estamos entrando moi a fondo a través dunha cousa que é unha especie de visión regional que se chama CEPOM, que é unha agrupación de televisión regional de toda Europa, de 260 televisións de 30 países, que van vir aquí a actuar no que en maio, somos organizadores de reunión, e que o ano pasado, bueno, o mes pasado, pois, tivemos a reunión en Suecia, ali presentamos unha serie de contidos que foron moi ben acollidos de los premios europeos, e ese premio europeo tiene tanta proyección que ahora hay varias televisiones centrales a Suecia, que quiere comprar para que llegamos a un acuerdo económico, condiciones y demás, pero que estamos en una posición muy fuerte de lanzamiento. Y una manera de hacer diplomacia cultural, que yo creo que ahora se va a volver un poco tema que el debate de hoy, creo que estamos muy centrados en conceptos que es muy importante. Creo que aquí algo xa se ten tocado, que cando se fala do produto que creo que é o gran asunto por resolver. Creo que se fala, se escollen por exemplos por a característica dos estados aquí, que nos centramos moito no libro impreso, pero hai moitas máis cousas, moitas administracións que tendo en conta e, sobre todo, o aproveitamento das novas tecnologías. E creo que damos unha capacidade impresionante. Eu poño un exemplo que tamén me parece moi resonante, é que desde a televisión creamos o ano pasado un rap de 3 minutos falando de Galicia, da cultura galega, e puxemos na nosa web. E realmente, bueno, pues un seguimento normal, pero ese rap en galego, posto en YouTube, unha vez que se puxo con subtítulos en castelán, en galego, castelán, en inglés, tiene unha proyección impresionante de 2.000 reproduccións cada día. O sea, cose un pouco 2.000 persoas no mundo
as estadísticas pues, son bastante concretas. Sinalan os países que máis seguimento ten, un deles obviamente de España, pero o segundo, igual que España, é México. 2000 veces cada día se está reproducindo esa rapaces de 13 a 30 anos, que é o rango de idade que máis incidencia está a ter para este rango. Entón, quero dicir que hai moitas maneiras novas que se están abrindo diante e que igual estamos moi centrados nos modelos máis convencionais, como son o impreso, pero que realmente nos permiten entrar moi forte pues, por todo o mundo pues, con outros sistemas. Entón, despois desta reflexión, o que quería un pouco tamén buscar aquí neste debate, nesta xornada, buscar alguna resposta á dúbida que eu teño que creo que é no fondo o que explica moita da dialéctica que temos sobre o tema da diplomacia cultural. Que cal é a finalidade última que queremos poner? Que buscamos a diplomacia cultural? Obviamente a protección da cultura, ¿no? Pero de que maneira? Facendo que se coñeza no exterior o que son as nosas expresións culturais genuínas, se coñezan moito, por exemplo, pues eso, a que a Escola Galega teña acceso pues, ao programa da Galega pues, máis folclórico ou máis da cultura popular ou de libros ou aquela cousa, o que queremos realmente é a sostenibilidade económica e social da nosa cultura con esa proyección exterior. Porque eso nos conduce a unha segunda pregunta, que grado de transformación da nosa cultura estamos dispostos a aceptar para exercer a diplomacia cultural, para que os nosos produtos sexan moi acollidos fora do que é o ámbito especificamente cultural galego, pues seguramente temos que adaptarnos, por exemplo, un libro, pues, traducir a lingua, ou un programa de televisión, pues, hacerle cambios, ou un rap, poner unha canción, poner subtítulos, etc. E creo que ese debate ainda non o temos resolto. E creo que explicaría moitas cousas que se falan aquí. Gracias. Paula. A miña pregunta para Xulio Ríos falaba de establecer unha estrategia única de acción exterior e coordinada. Eu quería reclamar un pouco o papel institucional da Xunta de Galicia no papel da cultura en la diplomacia cultural. Está moi ben, estamos vendo moitas iniciativas do mundo audiovisual, literario, musical, etc. Está moi ben, teria que haber estas moitas máis, pero mellor tamén é preciso que estas iniciativas vayan acompañadas de presencia institucional para que, claro, o poder público que o que a Xunta de Galicia de a nosa terra con estas iniciativas privadas e persoais. A excepción, quería preguntar un pouco que papel pode xogar un órgano como o Consello de Acción Exterior de Galicia nesta definición e, sobre todo, na continuidade da estrategia de acción exterior de Galicia no exterior, que sería necesario para que se construise este papel forte, sobre todo continuista destes objetivos por parte deste órgano. Gracias, Fábio. Queria pedir, eu não tenho propriamente uma pergunta, só um comentário, alguns pontos que você subiu, queria responder antes. Posso tomar nota? Bom, depois. Muito bem. Pode dar a palavra ao final. Tá certo. Muito bem. Eu vou começar pela minha avó. Minha abuela ela tinha um ditado, assim, ela repetia uma hora atrás da outra. Um salame, curso, um salame, a gente come em fatias. Então, dentro dessa programação que o Júlio levantou, esses pontos todos, por exemplo, eu acho que precisa ajuntar a ideia de que é necessário dividir isso em prioridades e etapas que sejam avaliadas passo a passo. Não sei se anualmente, de 6 em 6 meses, mas para não se ter essa sensação que é pertinente, que o Ramon mencionou, de que os problemas são gigantescos e as soluções são liliputianas. É verdade, as soluções são liliputianas, mas não haverá soluções que não sejam liliputianas, porque nós só podemos dar passos liliputianos. Não existe, nós no Brasil dizemos,
Não existe a solução da bala de prata. A bala de prata é aquela que mata o lobisomem. Não existe. A claridade, por exemplo, eu duvido. Eu não estou duvidando da qualidade das pessoas que estão envolvidas nisso, mas eu duvido que 7, 15, 20, 30, 50 sábios ao redor da mesa sejam capazes de obter essa claridade num debate acadêmico, porque vamos esbarrar, inclusive, na questão do nome. O nome vai ser Machado no Brasil, vai ser Machado de Assis, Guimarães Rosa, ou no Brasil foi Machado de Assis, porque o Machado de Assis é o mais antigo, né? Dos grandes escritores brasileiros. Então, pronto, bem discutiu Machado de Assis. Então, eu penso que é necessário formular, sim, essas prioridades, estratégias e avaliá-las passo a passo, não só para a gente brincar de contente que estamos, mas para ter realmente a sensação de onde estamos avançando e onde não estamos avançando. O que é necessário rever a cada passo. A outra questão que eu quero levantar vem de um comentário que nós fazíamos antes, comentava ontem com as pessoas aqui, que o grande escritor mexicano Alfonso Reyes dizia que todo latino-americano tem duas pátrias, a sua e o México. E ele dizia isso por causa da Revolução de 1910. Entretanto, é bom lembrar que a Revolução de 1910, além de ser a primeira grande revolução do ano mundial, foi a primeira também que foi transformada em cinema, em filme. Né? Inclusive, é um filme histórico, que aquele terrível cineasta, o David Griffin, o Nascimento de uma Nação, que é horroroso, mas que ele fez aonde o Pancho Villa faz o papel do Pancho Villa. É um feito histórico para o cinema. Aliás, um mau papel. Ele desempenha, mas enfim, ele desempenha. O que eu quero dizer com isso? Que é necessário transformar esse problema que está sendo discutido aqui numa narrativa. Numa narrativa que interesse ao resto do mundo. Quer dizer, primeiro, é preciso documentar esse esforço. Segundo, é necessário fazer com que esse esforço seja conhecido e debatido. Não sei, por exemplo, vou dar uma ideia. Além de instrumentos próprios da cultura grega, eu penso que seria muito interessante se houvesse um documentário sobre esse esforço na Galícia que fosse apresentado na televisão galego, espanhola, no México, mas fosse apresentado num festival de documentários em São Paulo, num festival de documentários em Berlim, ou num festival de documentários em outras partes do mundo, que tivesse uma qualidade técnica excelente, para dizer o mínimo, muito boa, para dizer uma coisa profissional. Não se trata, na verdade, de fazer um documentário institucional. Em geral, os documentários institucionais são muito institucionais. Esse é o problema que eles têm. Mas se trata de procurar também outras plateias. Dentro dessa ideia, a última sugestão que eu tenho, eu penso que é necessário também fazer com que o mundo venha até a Galícia. Então, por exemplo, essa ideia da estante, livros galegos, sem nenhum preconceito contra o turismo, que eu acho uma maravilha, eu quero mais que as pessoas que acham que eu estou tocando, e é necessário fazer com que certas pessoas vejam essa estante. Eu penso, então, que precisa criar alguma coisa aqui na Galícia, algum festival, alguma feira, ou investir num que já exista, que transforme isto numa marca Galícia. Porque a Galícia não é um produto. A Galícia pode ser uma fábrica. Agora, é necessário fazer com que algo que aconteça na Galícia se transforme num acontecimento de alcance mundial no seu campo. Então, eu vou dar um exemplo aqui. Eu não tenho dúvida, espero que o pessoal seja ouvindo, que o festival mais importante de cinema hoje na Europa é o de Berlim, é a Berlinale. Eu não estou falando isso para eu estou morando em Berlim. Mas porque é o mais importante. Por que ele é o mais importante? Porque além de ter tapete para cá, tapete para lá, atrizes, diretores, fotografias, tudo. Aí eu diria assim que metade do festival cinematográfico de Berlim
é um investimento em crianças e adolescentes. Tem uma programação especial para eles, com júri especial, com a audiência de debates especiais com as crianças. Quer dizer, eles descobriram, eu estou dizendo que tem que fazer a mesma coisa aqui, mas eles descobriram alguma coisa que se transformou na marca Berlim para os festivais. Aqui, por exemplo, vou pegar os exemplos que foram mencionados aqui. Se mencionaram, no mínimo, 3 áreas, 3 grandes áreas: literatura infantil, música e produção para televisão e internet. Pode ser que haja outras, não esteja a literatura, não sei. Aí é uma questão desse grupo fazer tempestades cerebrais e chegar a uma conclusão. Mas é necessário pensar em alguma coisa que aconteça na Galícia e que só a Galícia tem. Eu vou dar um outro exemplo, será, né? No Brasil, existe a Feira do Livro de São Paulo, existem outras feiras de livro importantes no Brasil também. Entretanto, existe uma coisa chamada o Festival do Livro de Paraty. É uma cidade pequenininha, histórica, claro, tem uma paisagem, as paisagens aqui não faltam, né? Mas tem uma paisagem histórica importante no Brasil, linda, e é um centro turístico, né? E lá criou-se, com o apoio da prefeitura, criou-se um festival de literatura, não é bem uma feira de livros, é um encontro literário, onde trazem escritores do mundo inteiro que debatem, e tem até algumas atividades também, de repente tinha um jogo de futebol, do time do Chico, do time do CT, tá? Todas essas curiosidades. Mas isso se transformou numa marca no Brasil. Então, o Festival de Literatura de Paraty também ele soube identificar alguma coisa que, no caso dessa presença, durante alguns dias de debates. É um festival pequeno, numericamente pequeno, não é muito grande, mas tem essa marca de colocar os grandes escritores de renome mundial, brasileiros também, em contato direto, olho no olho, com o público. Então, eu penso que isso ajudaria. De repente, alguma dessas áreas onde existe já um foco de interesse na Galícia, transformar isso num acontecimento que adquira uma repercussão mundial. Isso requer tempo. Requer tempo e constância e, last but not least, o investimento. Tem que investir. Gracias. Mira, un poco en ese sentido, ¿no? Yo creo que uno de los conceptos claves de la diplomacia cultural es aumentar la atractividad de los países, cómo volverlo más atractivo. Y en efecto, en eso, las nuevas tecnologías, la música, los festivales juegan un rol clave. Pero yo creo que efectivamente hay algo que tiene Galicia y que no tiene nadie en el mundo y que está perfectamente posicionado en el imaginario internacional, que es Santiago de Compostela. Este elemento, ustedes saben que es patrimonio de la humanidad, no solo en su dimensión, Santiago de Compostela, no solamente, digamos, desde el punto de vista de un patrimonio monumental, sino también como todo su universo espiritual, religioso. Es tremendamente poderoso. Cada vez que hay documentales sobre eso, tiene un enorme éxito, moviliza mucho. Y claro, este puede ser un poco el book insignia, porque si uno quiere posicionar algo en el mundo, no tiene que ser 3 o 4, es una cosa y sobre esa base se monta, digamos, el patrimonio que viene del pasado, lo contemporáneo, lo futuro, etcétera, etcétera. Yo creo que por ahí puede ser un poco Santiago de Compostela, corazón de Galicia. Yo creo que ahí hay un elemento clave que si no hay que buscarlo, y eso ya tiene un activo, que siempre está posicionado, cómo trabajarlo conceptualmente como elemento de atractividad contemporánea. Y yo creo que efectivamente si a todo eso le anexamos algunos otros elementos que se han mencionado, ¿no? Por ejemplo, hay países donde la entrega de un premio es lo que marca, son conocidos en el mundo por eso. Noruega es conocido porque el Premio Nobel de la Paz se entrega ahí, y así está concebido la política exterior noruega. Ellos trabajan por el tema de la paz, entregan el premio, y yo creo que ese es un ejemplo. En América hay casos, Nicaragua se le reconoce porque entrega el premio Rubén Darío de poesía.
Chile entrega el Neruda, Pablo Neruda, pero aquí mismo la diplomacia madrileña, desde hace 20 años, consiguieron un poco el posicionamiento de España, pues incorporaron los premios, ¿no? Ayer entregaron uno, no solamente a gente del ámbito iberoamericano, sino del mundo, ¿no es cierto? O sea que también el tema de los premios, el tema de los grandes eventos, culturas vivas, aquí se mencionó mucho la música, yo creo que eso es poderoso. Y tal vez el ejemplo más reciente es el caso de Corea. Corea está al periodo de prosperidad, pero no tiene posicionamiento internacional. Y ha lanzado un grupo, algo así entre rap y tectónico, donde todos los chicos están vestidos con las mangas japonesas, y sobre la base de este evento vivo, ¿no es cierto? Que ha sido visitado por casi 300.000 visitas, en el caso de Mono lo reportó hace 10 días, se está vendiendo viajes de enseñanza de la lengua coreana, aprendizaje de la cocina y una serie de subproductos para marcar, digamos, una presencia de Corea en un país que es un estado grande. Pero yo creo que en el caso de Galicia, la naturaleza que tiene es un escenario. Es un escenario, yo diría perfectamente hollywoodense, pero es natural. El escenario en el sentido cinematográfico, y en esta época, digamos, donde hay el poder de la imagen, yo creo que tiene todos esos elementos. Cierto, eso hay que trabajarlo, ¿no? Un poco tal vez como lo hizo Colombia, para dejar atrás esa imagen de la época de las FARC, que nadie visitaba Colombia y eso de un flujo masivo, ¿no? Hay una marca país atractivo y todo eso. Yo creo que sí hay pistas. Yo quería un poco escuchar un poco cómo lo comentaban ustedes, pero yo veo, digamos, esto también se usamos. Están las condiciones básicas para hacer. Mañana vamos a ir a hacer controles, pero Gracias. Entonces, ahora, presidir. Entonces, que toma palabra xa a la mesa, especialmente realizar esa presentación para no, solo quería rematar. Si están, tú, después Manolo y Julio, la inversa de muchos proyectos. Eu creo que as iniciativas privadas, para que poidan contribuir a unha marca como pode ser Galicia, ten que haber algunha institución que as aglutine, para evitar precisamente que pasemos desa, no sector do libro, desa gran idea de ir ás feiras internacionais, como foi o caso da Feira do Libro de La Habana, e a expectativa que nunca se cumpriu, e creo que cada vez está máis longe, de ir á Feira do Libro Internacional de Guadalajara, a FIL, a chegar a unha realidade na que ni siquiera se vai comenzar a Frankfurt. Que fixemos un camiño absolutamente, como les decían Litier, de victoria en victoria hasta la derrota final. Pues en ese punto estamos. Pero despois hai iniciativas que xa se están facendo e que eu creo que ni siquiera unha reflexión de país está coa mirada sobre iso, non? E por outro lado, decir que me avergonza un pouco ter que estar falando tamén do noso proxecto, que non é ni máis ni menos que algo que podría facer calquera outra empresa, tampouco que non sexamos iluminados ni visionarios. Pero do Premio Compostela se publica en 7 linguas unha media de 15.000 exemplares que leva por detrás todos, está en inglés, en italiano ou en castelán, o logotipo do Concello de Santiago de Compostela. De Calandraca salen anualmente uns 200.000 exemplares. De cada 100 libros que salen dos almacenes de Calandraca, 20 se quedan en Galicia, pero 80 van fora. Podrían ir perfectamente con marca Galicia, si hubiera esa marca a nivel cultural. Eso creo que tamén é discusión cultural e non sei se diplomacia ou non.
Ese tipo de iniciativas creo que no me costan demasiado. O sea, son posibles, ¿no? Simplemente me parece que hay que intentar canalizar esos esfuerzos individuales en algo que pueda aglutinar. Y creo que eso, repito, solamente se puede hacer alguna institución que tenga consenso y que esté por arriba de otras también, a veces ideológicas. Sí, bueno, non só quero rematar facendo para reflexionar, se pode seguir mañá, porque non creo que pode haber, porque uns modelos teñen máis éxito que outros, ao menos no entorno europeo. Sigo co tema de Suecia. Si facemos unha pequena enquisa, os que estamos aquí, preguntáramos con produtos culturais, preguntáramos no tema que vimos con Berlossi, de Holanda, dos Países Baixos, non para con propiedade coñecermos, e os comparamos cos suecos, seguramente salirían moi suecos, o terreno visual, o literario, a música sería espectacular, e, paradóxicamente, son dúas culturas minoritarias, pero a cultura neerlandesa ten o doble de peso económico e demográfico que a sueca. A sueca é un modelo de éxito, non son homólogas, non prácticamente frente a holandesa. Bueno, ficamos a cultura holandesa, mellor, moita xente se remonta a Rubens, a pintura, pero non, a pesar de ter un estado detrás, de como se arriba un peso económico e demográfico de cando menos duplica o sueco, por non tuvo ese. Por qué? Pois eu descoñezo, verdad? Porque os produtores culturais neerlandeses enfrentanse ao mundo en inglés exactamente igual que os suecos. En cambio, os suecos teñen máis éxito que os neerlandeses. En canto da diplomacia, por falar dese termo tamén, que é un pouco por riba, claro, falar de diplomacia nos termos administrativos, por así decirlo, para este propósito que nos congrega aquí tamén é un pouco un despropósito. Por qué? Porque realmente os modelos administrativos diplomáticos para isto non sei. Non quero recoñecelo. Pero que eu coñecido uns cuantos agregados culturais, logramos moito máis que a mí, bueno, serán moi respetables como funcionarios, o que se queira, pero se esperamos que avaliar os resultados de mercado, non sei. Si se notaría que faltaban os agregados culturais. Digo isto tamén falando co debate que se analiza en España con este empuste das opinións exteriores, está simplemente do un dato, pero é un tema que nos está facendo mucha demagoxia, non? Unha simple agregaduría dunha embaixada española custa máis unha oficina exterior dunha comunidade autónoma. Unha agregaduría. Quero dicir, o señor agregado, por exemplo, o Ministerio de Defensa, é a súa secretaria ou secretaria. Custa máis. E seguimos con modelos diplomáticos, pois, xa non digo bismarckianos, pero, bueno, menos anteriores a creación da Unión Europea. Isto é, non se sabe moi ben, falando a veces con colegas do Ministerio de Defensa Exteriores, como é que, estando comunitarizadas moitas políticas a nivel europeo, seguimos mantendo embaixadas cos seus respectivos agregados, en Francia, Alemania, Italia, Polonia. Isto nunca se foi sometido a revisión, non sabemos por qué, iso é intangible. Pero, claro, si seguimos tendo non sei cantos agregados militares ou ajudantes do agregado militar, por exemplo. Si entramos na página web do Ministerio, a mellor en Varsovia temos a 3. E que famos? Non sei, verdad? Entón, bueno, creo que o feito de non ter diplomacia estricto sensu en oficinas hoxe en día para o tema cultural tampouco é algo tan vital, non? A miña impresión, e gustoume moito a presentación do colega de Jorandraja, é que no caso concreto da cultura galega as subvencións terminaron sendo algo tóxico. Así me explico, é como, algo que xo un pouco como a metadona para o que nalgúna fase da súa vida foi drogadicto. Hai moita xente, nos no Consello, alguna vez que temos falado, que realmente a posición exterior da cultura galega é unha necesidade vital para seguir sendo cultura galega.
por lo que falábamos tamén alguén por aquí, que o mercado interno as gotas. Esa é a realidade. E tamén necesitamos de que sea casi reflexión de psiquiatra de diván, un pouco para recoñecernos como tais no mundo. Concordo co que dixo o compañero de México. E claro, non sei que todavía traballamos con parámetros do punto de vista cultural galego que se por exemplo, para mí unha cousa que pode ser revolucionaria algún día. Se chega a dar o caso que, por exemplo, o nacionalismo galego se expresa en castellano. Se pode facer en Escocia, ou se pode facer en Gales, ou se pode facer en Irlanda, porque non se pode facer así. Eso digo desde o punto de vista cultural, o nacionalismo cultural. Claro, un pouco. Termina sendo un corsé limitativo, ¿no? De defender unhas esencias, pero a cultura é moito máis a lingua. Claro, iso é un debate que aquí é tabú, non se pode falar deso, porque vamos, é como meterse en Irán a convertir en fieles, non? Pero bueno, este outros países o teñen superado. E todos sabemos que existe unha cultura escocesa reproducida no mundo, mesmo galesa, no peso demográfico de Galicia. En cambio, aquí non. A miña impresión persoal é que temos que rachar o mimetismo cos modelos sempre que se presentan como tais en España, en Galicia en concreto, da defensa da cultura catalana e mesmo da vasca. Porque nós estamos onde estamos, non temos as condicións que temos. Nós non temos fronteira que agora. Isto é como a tontería, que só que é fundamental. Nós somos un país latino, pero somos un país que mira ao Atlántico. Temos moito máis que facer da outra beira do Atlántico que mirando para o interior do continente. En ese punto, con isto remato, pois, bueno, supoño que hai que facer moitas cousas. Os produtos da televisión, claro, tamén o que se dixo aquí, que son fundamentais. A mellor habría que plantearse si en vez de vender, a mellor hai que facer promoción casi de base. É dicir, a xente cando se intenta introducir no mercado, ao principio casi se pagan para que collen o produto. Por non dicir que se regalan. Entón, temos que pensar, isto que é tan fundamental, engarzo co que dixen antes do idioma, pensar que ten unha carga internacional en galego para fora de Galicia é un vexo máis, sinceramente. Pero claro, decirlo en Galicia, pero claro, se queremos gañar cota de mercado, pues habrá que terlo en brasileiro para Brasil, en castelano para o resto tamén. Tampouco é un investimento tan elevado. Gracias, Manuel. Xulio, simplemente decir que agradezo moito todas as ideas que se expuseron aquí, especialmente dos nosos convidados de fora, porque os que estamos máis aquí pues, estamos acostumbrados así un pouco a estes debates, a este tipo de mortificacións. Tamén teño que decir que moitas das ideas que aquí se expresaron están todas escritas e están todas recollidas. É dicir, que aquí non é necesario inventar, non é un problema de ideas, é un problema de ter instrumentos de aplicación das ideas. Eu creo que o problema fundamental que temos como sociedade é ser capaces de transformar o discurso a esa narrativa en operacións, en accións concretas que nos permiten, bueno, que haxa un cambio de orientación. Nese sentido me preocupa moito unha tendencia que xa se ven manifestando desde hai algúns anos e que, mellor, bueno, os que máis están aquí, como estás vivindo moi directamente, non te das tanta conta, pero os que estamos máis fora, pero seguimos un pouco o país, a diferencia ou esa fronteira entre autocrítica e autodestrucción, desde o meu punto de vista, estáse esfarelando, e cada vez noto máis tendencias autodestructivas no propio país que realmente, bueno, propostas de construcción, ¿no? A autocrítica é necesaria. Bueno, está ben que nos mortifiquemos de vez en cando, ¿no? Pero creo que é sobre o positivo sobre o que podemos construir, ¿no? E luego, todos sabemos e todos reivindicamos os consensos, pero tamén temos que saber que as humanidades non son posibles, ¿no? E ainda sendo unha sociedade pequena, con 2 millóns e medio, en chegar a 3, etc., bueno, todos sabemos que esta é unha sociedade moi complexa, moi fragmentada, moi heteroxénea, donde
construir eses consensos é moi difícil. Construir as unanimidades é imposible. Pero o que non podemos é renunciar aos consensos por non lograr as unanimidades. E creo que nese sentido é importante identificar con realismo as relevancias, as experiencias positivas e sobre elas empezar a construir un discurso diferente, porque que senón isto nos leva, eu non sei a onde, pero a nada bueno. E creo que é moi importante, revertir un pouco o camiño, porque é un camiño un tanto suicida. E creo que ademais se contraí con moitas experiencias positivas, algunhas delas ten falado aquí, e que, que merecen moita máis atención e sobre elas é posible construir un discurso diferente. Eu creo que a práctica, e enlazando un pouco co que comentabas, Paula, nesa realización da promoción exterior da cultura galega, a Xunta de Galicia, o Poder Executivo, ten que estar. Pero eu creo que é fundamental que iso teña como mínimo tres P's, que debe ser a administración, outro a sociedade civil e outro que é a propia industria cultural. Non funciona cos tres P's, ou senón non funciona. Esperar que, esa política de subvencións nos garanta non sei que, nin antes nin despois. E que ademais é nocivo, non? Porque o poder, sobre todo nesta sociedade, tende moito a instrumentalizarlo todo no seu propio beneficio. Fagocita, en vez de apoiar, en vez de dinamizar, non? E isto ten que construirse moito sobre a independencia dos propios actores, porque aí é onde surge a creatividade. E aquí o que se animou moito durante todos estes anos foi con esa política de apoio, de estímulo, pois son precisamente todo o contrario, son esas dependencias tan enfermizas, de tal maneira que, un construe, planifica, actúa en función do que sabe que vai a ser de alguma maneira apoiado, bendecido, etc. E iso tamén é tan nocivo como a autodestrucción. E creo que é fundamental contar con eses tres pilares. E sobre eses tres pilares, eu sobre o que hai que construir esa narrativa de construcción real desas ideas que temos aí por un lado desde hai moitos anos. Pensando que Calacandra, o sector editorial por si só, ou a música, o Carlos Núñez por si só, pode ter un éxito individual importante, pero realmente, se somos capaces de mancomunar os esforzos, o éxito colectivo estará garantido, porque, como aquí se dixo tamén, hai pautas de excelencia claramente reconocidas, incluso internacionalmente, sobre as que podemos actuar e sobre as que podemos proxectarnos. E sobre eso, con realismo, con perseverancia e con excelencia, eu creo que é perfectamente posible. O que non nos podemos é negar a nós mesmos a posibilidade de construir eso de maneira efectiva. Pero, insisto, necesitamos instrumentos. Eses instrumentos non os temos. No Consello de Acción Exterior, que é un órgano consultivo creado por este goberno, a cultura está ausente. Está ausente. Entón, malamente podes facer alguna cousa en relación á cultura, non? A parte que, todos sabemos cal é o perfil dos órganos consultivos neste país. Entón, necesitamos creer un pouco nesas dinámicas autónomas, que son fundamentales en calquera sociedade normal. O que non pode ser crear think tanks que avalen o teu discurso, senón para que, que pensen libremente, que digan o que consideran e que iluminen, e non ti actúas ou non actúas seguindo os seus criterios, non? Pero cando unha sociedade, desde o poder e desde a sociedade se tolera que a práctica tiene que ser unha práctica dependente non autónoma, estamos condenados ao fracaso. Entón, eso necesita unha transformación da maneira de percepción deses fenómenos desde o poder, pero desde a propia sociedade, que ten que reivindicarse a si mesmo como actor autónomo, e reivindicar os seus espacios de construcción, en colaboración coa administración, non necesariamente en confrontación, pero indudablemente eses tres pilares, na coordinación deses tres pilares, está un pouco o futuro da promoción cultural. De maneira illada, cada un deles, a mí me parece que estamos condenados totalmente ao fracaso. E iso hai que empezar a construirlo. Non creo que sea posible con todos, desde o primeiro momento, pero sí con algúns. E sobre eses algúns, pues podemos ir empezando e perseverando. E con actores, insisto, que teñan credibilidade e que garantan perseverancia, porque ese é un dos problemas fundamentais desta sociedade, que non é capaz de perseverar nas políticas.
E hai temas fundamentais, como que se falou aquí da diáspora, ou o tema da cultura, donde necesitamos políticas de Estado. E non somos capaces de construir esas políticas de Estado, porque os actores políticos partidarios tamén son moi feos. A súa cultura cooperativa e o seu sentido de país é moi feo. Non se é capaz de crear espacios compartidos. Entón, se non surge dos partidos, terá que ser da propia sociedade que impone esa señal. Eu creo que, bueno, aí temos nós a palabra, non necesitamos para que a palabra se viabilice o apoio inescrutable dos partidos, das administracións. Durante moitos anos no franquismo foi posible vida cultural, con súas limitacións, con todo o que se queira, etc. Hoxe, sin a administración, tamén se poden ter moitas cousas. Creo que expliquei fatal, porque precisamente a idea que tiña que era de crear un órgano completamente non podía ser, pero bueno, non dependente dos partidos políticos e que pudiera ter unha continuidade no tempo que non estivera sempre a expensas do partido de turno que estivese no poder. En lo que se refiere de apoio á cultura non me refería a que se dé subvención para que se produzca máis cultura, senón que, por exemplo, a decía que estaba se deixando a diplomacia máis da Confederación de Empresarios de Galicia. Por exemplo, cando hai unha delegación de empresas culturales a outro país para establecer contactos con empresas dese país, ou cando se vai a ferias ao estranxeiro, pois a mellor que contas con unha boa representación institucional para que avalase esa calidade, esa pegada da producción galega no exterior. Por iso, esos tres P's son indispensables. Por iso tamén defendía na miña intervención inicial que o Consello da Cultura aí debería de ter unha relevancia especial e que o tema da promoción cultural non deberá estar en mans do poder, senón dun espacio diferente, aglutinador, en diálogo co executivo, coa participación do executivo, pero tamén de outros sectores, esa sociedade civil e a propia industria. Pero, bueno, hai un órgano que se chama o Consello de Acción Exterior, que pensei que era por aí por donde preguntabas, pero que nestes momentos non hai representación do que é a propia cultura. Sí. O propio Consello da Cultura non está. No, eso que solicitou formalmente está. Claro, identificar como unha primeira pedra para chegar a un... No. Só un apunto para... Creo que hai que acabar, porque están sendo os 8 e creo que xa é moi tarde. Primeiro, non necesitamos máis organismos, necesitamos menos. Segundo asunto, moitas das ideas que aquí se fixeron, como acaba de decir Xulio, están debatidas, están escritas. Mesmo na carpeta que les entregamos está un libriño onde está casi tudo. Bueno, casi tudo en esencia, no sentido de unha proposta de modernizar e de xestionar de modo distinto o ámbito da cultura, a adaptación ou a combinación de incentivos privados ou mecenato con protección pública, é dicir, novas formas de entender, de xestionar e de proyectar eso. Eso, a doutrina máis ou menos existe, está disponible, está nos manuais, está nas revistas culturais, está nas experiencias de todos os consellos culturais ou dos intancas pro mundo. Non é un problema ese. Creo que temos máis ben un problema interno. Ese problema interno é o que nos fai opacos aos nosos observadores, porque nos fai invisibles, porque nos fai ininteligibles. Creo que se hai que subliñar algo do que hoxe pasou aquí, que me ten acontecido moitas outras veces, o teño observado máis veces, é que confundimos a nosa propia audiencia. Eu agradezo moito non só a observación inicial de Edgar, sino as aportacións posteriores, especialmente dos tres que, ainda que tú non seas de fora exactamente, pero en fin, as tres persoas que veñen de fora, porque nos dan pistas que deberíamos explotar, non? Pistas sobre eventos, pistas sobre marcas, pistas sobre actitudes, e que é evidente que unha cousa é ocurrencia e outra cousa é construcción dun festival, dunha marca, dun premio, en fin. Todo eso entras tamén no mercado competitivo que hoxe está bastante ocupado. Pero, en fin, por lo menos son ideas constructivas. Isto que creo que nos reconforta un pouco. Só nos queda poder convencer aos actores institucionais de que isto é viable. Infelizmente aquí hai moi poucos actores institucionais.
Manuel non podo decir que sexa é un funcionario das relacións da Secretaría de Relacións Exteriores, pero non é o responsable da súa política. María está agora ao frente do proxecto Gañás, que pode ser un proxecto a Cidade de Cultura que podría ter moitas posibilidades, mas que observamos que hai unha gran crítica, unha falta de consenso sobre el tan grande, que é como un paradigma do que nos acontece. Porque cada semana aparece no principal xornal nos medios de comunicación unha crítica radical do proxecto. Entón, isto pode que sexa só puntual, pode que sexa unha cuestión estructural, pero este é o problema con que temos que lidiar. Este é o touro que realmente temos na praza. Bueno, temos o problema, non dos temos, pero son moi benvidas as observacións, e moi oportunas, e espero que non sei se como consello, pero por menos a título personal, desde logo, os xornalistas que aquí están, especialmente en Televisión de Galicia, que tamén tomen nota de cal é o estado de opinión de dentro e de fora. E sei que faré todo o posible por intentar mudar estas situacións. Daste conta que tenemos máis gente que a mí, pero... Daste conta que tenemos máis gente que a mí, pero que non contamos. Bueno, pero estades cercanos a xefatura. Xa sabedes que o importante non é estar no cargo, senón influir no cargo. Iso é realmente o que sempre procurou todos os sabios que no mundo teñen sido. Non ser César, senón estar cerca do César. Bueno, entón, creo que podemos concluir por hoxe. Mañá retornamos a esta mesma sala coa ponencia do profesor Elsa Montiel, que logo abre as fontes Martínez. Esperamos que a hora do mediodía, máis ou menos, que o mediodía aquí son as dúas, teníamos este concluído, e podíamos ter unhas conclusións máis sólidas que hoxe. Gracias. Dale un